Boas, benvidos a Pecho 3, o podcast para fans de Diogo Brito que confían na súa segunda volta. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3. Contigo de 3. David Simón, que tal? Quen confía? Non é cuestión de confianza, vou a informar. De feito é cuestión de confianza. Non, é cuestión de ler o futuro. E outro día comprei un Palantir e eso puido transmitirme a sensación de que Diogo Brito se vai erixir no líder ou co-líder. Bueno, este tipo foi o que dixo que lle iba a dar a Marek Blažević un 8 e pico. E acabou xogando como un gran 4 e agora mira onde está, correcto. Xogando de 5. Sí, porque sempre foi un 5. Sí, pero adaptouse ao 4 e acabou facendo un moi bo final de tempada. Faltoulle poder xogar playoff para terminar de desarrollar o seu... Foi unha mágoa ese ano. Don Marek Blažević. En fin, Diogo Brito, apuntade ese 12-4-3 de media que vai facer. Esa é a miña porra. Podemos facer unha porra ao final do episodio. Veña. Cada un que diga unha bold prediction destas que se di. Pareceme ben. Bold prediction. No de calvo, bold de... como odd, de raro, de improbable. Vale, pode de ler pensando. de que? De todos os xogadores de Brito de... Poder dicir do Obradoiro, da Liga, ou unha de cada. De Brito non ten por qué. Podes dicir, eu que sei, Estudiantes... Melilla vai se meter en playoff, Estudiantes vai quedar primeiro. por exemplo. Bueno, tampouco... Bueno, un poquito bold, pero... Bueno, pero pouco. Cal é a probabilidade? Baixa. Digamos un 3, 10%. 4. No, ni de coña. Un 10, no. Joder, están a 3. Más average de momento. Bueno, de momento, pero... Si pero están a 3 con outro equipo por diante, A Lepouro moito longa. 480 minutos in Leporo, sei molto longo. Como están a 3 de quen? De Leima. Nos estamos a 2. Sí. E aparte que igual se poden relaxar. Pero bueno, tempo. Sí, eso vamos a falar. Vamos... Non me gusta... De momento estamos... Igual que houve un momento no que gravamos este podcast no que xa pasaran cousas, pero nós decíamos que todavía non pasaran porque non era oficial. Ahora non estamos no Brito Time ni no Predictions Time. Estamos no Obradoiro 87, Alicante 75, fin de primeira volta, despois de 2 derrotas consecutivas, un partido que se antollaba un pouco trampa, ¿no? de primeiras. E eu creo que quitando o primeiro cuarto, que sí que houve un componente de dúbidas, non? Un parcial de saída de 4-14 con pouco acerto e ao mellor unha selección de tiro un pouco apurada de primeiras. Eu creo que despois o partido estuvo bastante controlado. Sí, bueno, segundo cuarto 27-17, terceiro 18-14, cuarto 25-20. O sea, ganando os seguintes cuartos. Sí. Creo que bons resultados. Que gustarme eso. Que fagas a crónica do partido respecto a estadísticas. Sabes que non fai tamén? Quen? Nadie. A ver, nós, é verdad que se hai costumes no periodismo local, nós temos que seguilas e citar fontes tamén, eso é o noso. No, pero bueno, a ver, sí que é certo que eu creo que podía haber un certo run e gustoume, bueno, Simón, tú que chegaches ao principio do partido, eu creo que podía haber un certo run, no? Con ese 10 abaixo, nada máis empezado o partido. Sí. E eu creo que, polo menos polo que eu vin o partido repetido a segunda parte, a primeira, a segunda vina en directo, a sensación que deu é que o público como que mostrou apoio e ánimo e non houve dudas, ¿no? Entre comillas, o equipo. No, sí houve dudas, pero sí, bueno, pero non se transmitiron aos xogadores. Bueno, claro, internas, quero dicir, pero non houve así ese run, esos silbidos, o sea, a sensación é que a obra aparte se enganchou bastante rápido, ¿no? Cun parcial de 9-0 e despois creo que outro tamén. Creo que hai 2 parciais de 9-0 na primeira parte que son os que te agarran o partido e despois unha sensación de que
Alicante foi pelexando todo o partido, facendo un pouco a goma, con triples de Jordá, con un acerto individual un pouco de Polanco en algún momento, con Mendicote sacándolle faltas a Galán, pero sempre lles faltaba ese puntito máis porque a obra pegaba outra vez un zarpazo e sacaba unha distancia ata resolver a falta de 4 ou 5 minutos con momentos de inspiración de Barcelo, non? Sí, é unha moi boa lectura do partido. Correcto. A verdade. Pois teño informados de que xo podcast acaban de ofrecerme Un posto... sí, como estadista, analista e Bueno, pois nada, tenemos que buscar accionista. Hai que buscar outro conductor, isto é máis fácil que... José. José, pero José de conductor non vale para o podcast. Pois... Ten que ser, el é o analista. O ollo crítico. No, sí. Crítico bastante. Crítico bastante, con todo. Bueno, e depois da primeira parte, sensación en diferido versus sensación en directo. Tiran moito do equipo primeiro dos Anxos Sí. e despois Quintela. Correcto. Pasa que Quintela un pouco ten un momento un pouco luces e sombras, en que sí que fai xogadas moi meritorias de mosca cojonera e de penetración chulas e tal, pero tamén fai algún tiro absurdo, alguna cosiña así un pouco rara. Xa non me acordo moi ben do partido, Debe irse arriba. pero recordo ese feeling. Un par de triples, un gancho destes de esquerdas que lle gustan a él como si me dirá 2.15 e o resto me dirán un 20, sí. E a Dul Jabbar, de golpe. Sí, pero a min gustame máis, moito máis que o ano pasado, porque están nun rol asumindo o que ten que facer, como mosca cojonera defendendo, E non o poñen de base habitualmente. e non o poñen de base tamén, que eso axuda, e logo en ataque, pois sabe máis ou menos o que ten que facer, aínda que sabemos que ás veces é un pouco cabratola e toma decisións que non molan. Un pouco atolondrado, a veces. Sí, pero bueno, A ver, é o que ten, sabes? Pode un sair tipo que ben ten- ou pode sair mal. É un tipo que ten puntos, pero non un anotador. No, a ver, e sobre todo é un multiusos, ¿no? Porque é verdad que acaba con 11 puntos, con 4 de 11 en tiros, un pouco un volumen moi grande para 19 minutos. Pero un 32 en triples, sí. Que tampouco é unha cousa. A ver, porque moitas veces tamén o flotan e non tira. Quero dicir, eu creo que acaba tirando algún hero ball destos que meteu dúas canastas seguidas e quere facer eso, e despois tiros que un pouco mellor seleccionados en general. E eu creo que Epi tampouco lle dá esa licencia de como lle vexe tirarse dous triples fora de contexto, hai xente no banquillo. Pero bueno, completa con 5 rebotes, 4 asistencias, 3 roubos, 4 faltas recibidas para un 15 de valoración, que é bastante ben. E despois eu, co que me quedo é quizás co partido de Westerman, que sin estar nada acertado no tiro de 2 fai un 1 de 8, forzando bastante a situación. Sí que ten un 3 de 5 en triplas, con 3 de 6 en tiros libres. O sea, ese partido un pouco en ataque dubitativo. Pero que sí mete triples importantes. Sí. Xa levan un tempo metendo moitos partidos triples importantes. Sí. De tirarse galones, froteño unha gota ao chegar e pim. 8 faltas recibidas. Non, froteño non, o bloqueo máis ben, será o bloqueo. 8 faltas recibidas, 5 asistencias, 3 roubos e un máis 18 en pista. Que é a sensación que teño con Westerman, que o equipo xoga outra cousa. A ver, nótase que estás falando máis 18 con Spade un menos 6 en pista, e nótase bastante. Tamén é certo que no terceiro cuarto marcha Spade un momento, porque non volve a xogar máis en todo o partido. Eu creo como que lle dá o balón nos dedos ou algo así, non sei moi ben que pasa, porque non vin a segunda, o sea, xa fixo o mesmo que a ti, vin a primeira parte na tele repetida, pero sí que é certo, e non volve a xogar, non volve a sair, entón non sei se tivo aí, se lastimou ou algo, e a verdade é que, a ver, xoga 10 minutos ao final. Sí, a ver, eu a sensación que teño é que vai un pouco por libre, non? Spade, que todavía como que o xogo que está ao mellor diseñado por Epi está máis para un base como Westerman, todos estes sistemas, e ele é máis un xogador que lle gusta generar os seus espacios, esos tiros de 5 ou 6 metros en suspensión. Vendo onte a final da Copa, recórdame bastante en moitos momentos a Wintering. A Wintering, sí. No? É un base do estilo. Eu creo que ao mellor os sistemas de Epi e o resto de xogadores tamén, no? como xogan, o spacing que teñen e tal, non lle favorecen. Pode ser un recurso interesante para algún partido que este atascado ou que a defensa este ben axustada sobre os nosos sistemas e sobre Westerman, pero bueno, empezo a ter a sensación de que lle está pesando un pouco, ¿no? Ese querer demostrar, ese querer anotar e non estar atopando, porque de feito
neses 10 minutos fai un 1 de 5 en tiros, que é verdad que mete unha tripla importante, xusto, pero 21-24 para empatar, creo, 20 a 24. cun erro defensivo gordo Alicante, dos poucos que a ver, sí que é certo que non negocia a intensidade defensiva, defende ben, que é unha cousa que o amigo Westerman pois a veces faltalle. Eso é certo. Dalle outras cousas. Sí. Pero é certo que en ataque o equipo xoga outra cousa con Westerman. sí, habrá que ir vendo un pouco. A ver, eu creo que estas semanas Igual fichamos outro base. No creo. No, pero bueno, é verdad que estas semanas lle pudieron vir. Molaba. Quer decir, Avisou, dixo algún título por Twitter ou algo. Non sei. que só Dodson. Estaba fichado Vino no foro, creo que está Dodson. Ferthur Brigham. Tamén non veo. Bueno, pero pode estar fichado e non ver. O sea, bueno, pagámoslle pero xoga con Menorca. Justo. Claro. Vale. Para ver un pouco a evolución e tal do xogador. E despois, bueno, pues máis cousas, o mellor destacar tamén o partido de Barrueta sigue ocupando máis minutos o 4, porque Galán ten un partido destes de 5 faltas en 14 minutos, cando era o único 4 disponible. Sai Echeguren de titular, que isto foi algo que me chamou moito a atención. Epi, eu creo que levaba cantos partidos seguidos co mesmo quinteto? Todos, 15, pero desde as lesións. Como perdeu 2 partidos seguidos, dixo, hai que cambiar. No, pero eu creo que precisamente polo feito da lesión de Anderson, non por cambiar por eso, creo que coa lesión de Anderson dixo, vale, pues necesito equilibrar un pouco a segunda Tamén, unidade e dixo, claro. venga, pues saco a Echeguren de titular e despois a Galán. Pero bueno, tuvo que parchear bastante porque Echeguren xoga 15 minutos, Galán 14 e hai moitos minutos de Barrueta ao 4 con 9 rebotes. Moi bo traballo no rebote e moi má selección de tiro. Outra vez. Sí, moi ben en tiros de dous, que de feito un mate, un rebote ofensivo e unha canastra fácil, pero despois en triples é un 1 de 6 e cunha selección bastante cuestionable en 4 deles. Again. Bueno, Don Junior, ele desde así, Miami. xa dixo, no Leemos. programa este de O Noso Básquet, xa dixo, eu son así, vou seguir tirando e dame igual. Bueno, te lo malo como LeBron James ou Stephen Curry, ¿no? Dixo iso, ¿no? Increíble. Credes que para él está ao nivel de Stephen e de LeBron por riba ou por debaixo? En confianza por enriba, fixo. Por sí, enriba obvio, moitísimo obvio. máis. E en talento probablemente tamén. En talento están aí, aínda non sei, non son capaz de valoralo. E en work ethic? Non sei, Cuidado, sempre queda aí a tirar uns tiros. Don Junior. Don Junior, Bueno, despois un par de claves máis do partido, quizás, no? Outra vez, a batalla no rebote sí que está moi igualada, o cal creo que nos fixo tamén entrar no partido 39 rebotes contra 40 cun rebote ofensivo máis do obra, o sea, moi igualado nun partido que ganas o de sempre, cando non nos sangran desde o rebote eu creo que o equipo é... Xo decía Junior tamén. Ti miras os rebotes e xa sabes quen gañou. Sí, o que menos colle neste caso. Sí, os No, rebotes bueno, son está malos. igualado, Sí, pero Son malos. Sí, a ver, eu creo que é quizás o noso talón de Aquiles, non? Un pouco. Porque o que hai que dicir que o que non é, desde logo, son as perdas. Outra vez o equipo cuidando moito o balón. 7 perdas por 18 de Alicante. nah, pero é que Alicante hubo un momento no terceiro, no cuarto que tiraban balóns fora, e que era unha cousa que decías ti, esta xente Entraron en barrena, pero bueno, eu creo que 15 puntos tras pérdida do obra por 4 de Alicante, ese más 11 que hai un más 12 no partido. O sea, eu creo que tamén aí estuvo gran parte do encontro. Sí, E despois pero eles volvenos a meter 6 puntos de segunda oportunidade, que outra vez con o tema do coller os rebotes, non sei que. Eso hai que controlalo, pero bueno. o no? O no? Xa o dixo Epi tamén. É certo, dixo. Pola forma que temos de xogar hai que asumir certos peaxes. Concesións no rebote. No, Eso no. Dixo. odio. Sí, dixo, pero odio as segundas oportunidades, porque faiche defender outra vez. Cansa moito. Eso desgasta, Eu creo que é un mecanismo de entrenamiento de defensa. Canta máis defensas fagas, ou chegar ao final de temporada vas a estar Táctico. É moi boa esa. Joder. Ademais, entrenando un partido que Claro. espectacular. Claro, que en entrenamento ao final non pos sempre o 110% de Xusto. intensidade. Na, perfecto, xa está. Arreglado. E como detalle curioso, decir que tivemos máis porcentaxe de tiro de 3 que de tiro de 2. Eso nun partido no que dos Anxos fai un 8 de 9 en tiros de 2. Sí, E Barrueta un de 6 en triples. Bueno, porque tes un de 8 en tiros de 2 de Leo Josep Paul
Un de 11 entre os dous bases E 2 de 6 de Barcelo. e 3 de 9 de Quintela. Claro que hai o tes. Cuidado, Non son moi bons tiros de 2. No, en xeral, no. Outra vez, hai que volver a sacar o sombreiro con don Alexander Barcelo. Non fixo nada, pero... Outra vez, non fai nada, pero sin facer nada, MVP con 16 puntos, 4 rebotes, 4 asistencias, 4 faltas recibidas e 2 de 4 en triples. Tranquilísimo. 4 rebotes. Cuidado. Sí. Está outra vez aí optando a ser máximo reboteador do equipo. Está no seu prime. Sí, no. A tripla que lle mete a Aris, que non sabe onde está Aris. Por certo, es un saúdo aquí a José. Not Sebastián Aris. Seu xogador favorito, Foi gracioso porque eu vin a segunda parte con él e dixen, que mal está tu ojito derecho, Ah, que? Michael Torres. Mike Torres. Míralle o segundo apellido. Como é? Rajadoires. Cuevas. Pensaba que iba a ser Díaz ou Díaz. E despois, por parte de Alicante, varias cousas. Edi Polanco, confirmamos, triste feliz. No contento feliz, porque esta vez non fixo tal partido. Te conocemos. Triste feliz, pero buen xogador. Sí. Kevin Arce é estafador. Kevin Larsen. Kevin Larsen es estafador, sí. Kevin Ricky Larsen. Estafador. Sí, a verdad que no... un de 10, en tiros. 0 de 5 en tiros de 2, un de 5 en triplas. Madre de Dios. Menos 15 en pista. Menos 15 Bueno, en pista. o mesmo que Mendicote, Aris en Huema e casi Polanco. O sea, a verdad que outro quinteto de Alicante foi o que os mantuvo, de feito. Jordá. Jordá, que sí que tuvo, bueno, unha tripla increíble. Mete Jordá desde esquina. A único que mete. Un de Eu 4. xuraría que mete dúas. Deberon lle dar unha de dous, porque mete 2 tiros casi seguidos, un caendo, o mellor se foi pisando, e deronlle de 2. Den, que xa falábamos que podía dar problemas, Den 12-4, sí. E Moi ben, Mike Torres, Mike Torres. El mico. que millor que El migo. Ares. E a min, en Huema tamén me gustou, pese a ese menos 15 en pista, parece un xogador interesante. Creo que Alicante sí que pode estar un puntiño por debaixo dos equipos que están por riba del, Eu creo que pero bastante por riba do resto da liga. Bueno, eu creo que está a nivel... Non sei, teño que ver algún partido Menorca. de Menorca, Ourense fora. Porque Ourense na casa, ben. Sí. E bueno, ainda lle loitou algo a Estudiantes, pero Sí, pouco. na Copa, bueno. A ver, eu que teño a sensación... E con Palencia para o partido final. Sí, Porque sí. alían eles mismos. Sí, pero bueno, eu creo que tamén Alicante sufre máis porque Larsen, que ao final non deixa de ser o MVP da Liga, baixa moito contra os equipos de arriba. E contra Sí. os de abaixo é moi dominador. Moi dominador. A ver, porque o scouting está aí e sabes que tes pivots grandes contra en WoW, que por certo, Copón, Lotana. o amigo Lotus. Lotana, Copón contra Dos Anxos vai baixar, contra os de Coruña, Tiam claro. e Lidio. E Diop vai baixar. E ahora Mustafa Barro. Cuidado, Hai que dicir que durante este tempo Coruña seguiu ganando, isto é increíble. Pero xogaron un amistoso contra Círculo de Gijón. Círculo. Hai que facer así. Esos 6 triángulos. No, círculo. Círculo. Círculo de Gijón. Triángulo. Venga, va. Equipón, Fonos a ver unha vez. Tú. Sí, Fomos. cando estaban en terceira FEP. Terceira fez. Cuidado, que tiñan aí un jugón Sí. que flipa, Sigue no? con O ano eles. pasado. No, xa marchou, era un americano. Pero se ascenderon podía ter quedado en segunda feb. Pois no, porque Dixo que non. non chegaba ao nivel, creo. Ou ao revés, quedábase Bueno, curta. Non sei, pero van un pouco mal, creo, este ano. E despois xogador de culto, xa decíamos, Richardson. Tucker Allen Richardson. Tucker, Navalla multiusos, 12 puntos, 9 rebotes. Sí, Not bad. teñen bo equipo. A min gústame, e pero yo tamén. Outro entrenador majo. Sí, son todos majos, tío. Que liga, Bueno, logo falamos dos entrenadores. Baixou o Vidorreta? No, hai algún Sí, tú? que... No, hai algún que foi a CB, pero xa non é. Que... Ya.
Sí, Ese, o único. Cuidado, O único que foi... Non, algún máis habrá. Algún No, máis. no, o único que está repugnante este ano. Ah, sí. Sí. Creo que está un pouco desquiciado. O mellor está un pouco desquiciado por onde está tamén. Non ten a ver, é o que falamos, non ten unha plantilla para él. No, tamén é certo. Bueno, podemos dicir que falamos, por se alguén quere saberlo. Eu creo que xa todo o mundo sabe, non? Sí. Un que ten un apelido de árbitro. Xusto. Xa está. En fin, non hai máis. Bueno, eu creo que xa podemos facer un análise, ¿no? Sobre como acabou esta primeira volta. Bien Sar, outra vez, que en torno a 5.000 aficionados, por certo, 4.990 algo, pero como nos entramos ao descanso, calculamos que os que entraran con nos 5.000. Por lo cual, bueno, decir que acabamos esta primeira volta con un 13-3, porque hai o partido de descanso, o sea, das 17 xornadas, 13 vitorias, 3 derrotas. Un empate. Un empate contra o CB Un empate contra CB Descansa, que está 0 puntos a favor, 0 puntos en contra, 17 empates, 0 vitorias, 0 derrotas, moi ben, CB Descansa. Na, increíble, está sólido aí en mitad de tabla. Sí. E, non sei, quería preguntarvos dúas cousas. Un análisis un pouco máis pormenorizado de como vedes isto e que nota lle dades ao equipo nesta primeira volta. É dicir, como é a situación para vos ahora mismo a nivel sensacións, porque clasificatoriamente é o que hai, está segundo, con a ventaxe de unha vitoria contra Estudiantes, tendo ganado en Madrid, 3 contra Palencia, tendo ganado en Palencia, 3 contra Alicante, tendo ganado aquí contra Alicante e 2 por debaixo de Leima, tendolle ganado aquí a Leima. Pero claro, estás con só 3 derrotas e unha boa primeira volta, 2 por debaixo do ascenso directo. Entonces, claro, que nota lle daría do seu equipo e como vedes isto de cara á segunda volta? Un 8. Sí, clarísimamente. Para mí un 8,5. A ver, eu creo que así facendo un análisis máis pormenorizado que foi, ou seja, que os dous primeiros partidos que se perden, o de Menorca igual é entendible, porque o primeiro, a lesión de Huskic, jódete moito, é fora, vale, asumes. Eu e a de Ourense podo asumila. É unha das que podes deixar. A única que non asumo É un derbi que ten un certo é componente. a de Cantabria. Pero por outra banda tamén gañamos de un en Madrid, que era unha cousa que mellor levamos. Sí, é certo que a Guipúzcoa. Guipúzcoa. A pregunta que lle facías ti a Epi outro día en roda de prensa, que era: tío, ganácheslle a Palencia, a Alicante, a Estu, a Leima, a todos. Todo o que non fixemos o ano pasado, non? Que sí que gañábamos fácil os restos dos partidos. Menos Cartagena. Menos Cartagena. E Alicante. Non foi Alicante, sí, bueno, perdemos Sí, algo máis. bueno. En calquer caso, pero que o pelexar contra os de arriba notábase que había Baixabas un punto. Baixabas. Entón, eu estou en 8,5, que non é de sobresaínte, pero non é de sobresaínte porque hai por Cantabria e porque hai outro equipo que só perdeu contra ti. Bueno, pero ese equipo lle podes dar un 10. Realmente. No, hai que darlle un 10. No, Sí, un 10 non porque perdeu un partido. da igual, pero estamos falando de que o récord histórico da Liga é 2 derrotas. Bueno, no, con 2 derrotas ascendes. É dicir, se eles si eles fan a mesma volta que fixeron agora, están ascendidos, por lo cal é un 10. Ascenso directo. 9,5. Bueno, entón tú eres dos que por cada derrota restas 0,5 puntos, por lo cual obra un 8,5. Claro, é que ti fíxate Genial. unha cousa, estaba mirando, claro, porque o ano pasado ascende San Pablo con 2 derrotas. Correcto. ¿No? Pois fume o ano anterior, o ano do ascenso de Coruña directo. Son 7, perde 7 partidos. Claro, é que nós se perdemos outros 3 estamos en 6. Xa, Sabes? pero non dá pinta de que esta vez con 6 vayas a ascender directo. No. Non impresiona. E o ano anterior Andorra con 4, pero Andorra mantendo un equipo de ACB. Palencia, No, Palencia sube, pero non sube directo, no, sube no playoff. Gañalle a San Pablo de feito. Sí. 7 derrotas na liga regular. Bueno. Quero dicir, están aí. Os logaritmos están aí. A ver, para min o tema é, está claro que se tú repites a mesma primeira volta non vas a ascender. Con 6 derrotas é evidente que non vamos a ascender habendo un equipo ahora mesmo, bueno, teñen que cruzárselle moitos cables a Coruña. Non ten pinta de que vayan a perder
5 partidos. No, Entón, é moi difícil. a volta é boa, sí, o que pasa é que está un pouco empañada por ese accidente das dúas primeiras, sobre todo da derrota en Cantabria, porque eu creo que se non perdes en Cantabria, estás a sabes que sigues dependendo de ti mesmo e sigue notando aí Coruña o aliento no teu cogote, vai ter el partidos complicados antes que a ti e vas a xogar, pues con outra dinámica. Agora, tes unha lectura máis negativa, entre comillas, que é a de que, tendo ganado Estudiantes a Copa de España, agora mesmo tú estás loitando ou por ascender directo ou para, no mellor dos casos, ser terceiro. Que é verdad que, gracias a Dios, ganou un Estudiantes, porque se achega a ganar Palencia, isto sigue a lado túa e podes incluso pasar a ser cuarto, que xa se che empeza a complicar un pouco máis o... Unha vez que nós non estamos na Final Four da Copa, o mellor é que a ganase Estudiantes. Sí, porque ou que a ganase Fuenla e que non se metese en playoff, que sí, tamén claro. era outra opción, que ahora mesmo están fora de playoff. Pero eso non ia a pasar. Bueno, a mí non me parecería ninguna barbaridade que se queden. Recordamos que están ahora mesmo 10º, vale, que con un partido menos. Digo de gañar a Copa. Bueno. A ver, a un partido. Tampouco iba a ascender, claro. tampouco iba a ascender o ano pasado Betis. Xa. Bueno, pasan cosas. Eu creo que Betis ascende porque iba sin presión. Total, sabía que non Tamén que foi iba a desaparecer. Tamén foi labrada iba sin presión. Sí, pero bueno. Bueno, vale. Estive vendo aquí un par de estadísticas que me parecen bastante curiosas e creo que o que me fixo mellor elevar un pouco a nota do equipo, pero creo que as cousas están bastante ben feitas. De feito, nestos 16 partidos o equipo é o segundo máximo anotador da Liga, detrás de Leima, 92,9 Leima, 91,6 o Obra, o sea, O mesmo. bueno, un punto con 3 máis. Vale. A ver, de media. Entre 90 puntos, un non é estadísticamente relevante. Bueno, no Creo, vamos vamos. los logaritmos. Se a pías menor con 0,05 ou así. Claro. Que xa Temos hai o que estudiar. Temos o mellor porcentaxe de 2 da Liga, 57,7, por riba do 55,6 precisamente de Leima. Temos o terceiro mellor porcentaxe de 3 despois de Alicante e Fuenlabrada, que quizás sexa o máis chamativo, pero tamén dos chamados a estar peleando polo ascenso directo. Aí estamos. En tiros libres sí que somos un equipo, pelín máis discreto, pero bueno, tampouco. Somos, de feito, o terceiro tamén. Despois de Melilla e Alicante. Alicante moi fiable, Está aí. E aquí está precisamente o noso manchón, que son os 30,8 rebotes que promediamos, solo por detrás de, o sea, só por diante de Cantabria, Fibui e Palmer e Menorca. O sea, os equipos isleños claramente non rebotean. Esa é a conclusión que se pode chegar. Bueno, Sí. Melilla tamén se pode considerar unha illa. No, pero Melilla sí era Cantabria. Bueno, non pasa nada. Pues eso. Unha illa grande. Cantabria. África. Cantabria. No, decía por Melilla. Xa, pero Melilla ten moitos máis rebotes, entonces non vale. No Messi. Cantabria e Eurasia. Eso sí. E somos o equipo que mellor comparto o balón, 19,6 asistencias por partido. É unha barbaridade eso. Somos o que máis rouba con moita diferencia, 9,1, solo Fibu por riba de 8, aparte. Que aí sí que é significativo, sobre 9, sacarlle un casi 2 Sí. roubos. Eso sí que é significativo. Sí. En perdas tamén somos o Equipos de EPI non defienden, Non? Solo rouban. só por detrás de só temos máis perdas que COP, Palencia e Leima, se non me equivoco, sí. COP, Palencia e Leima. Pero casi igual, o único Palencia que sí que cuida un poquinho máis o balón e tamén xogando a menos posesións, evidentemente. E estamos empatados prácticamente con Leima a valoración, 106,1 por partido deles, 105,6 nos. Sí, e aí sí que hai un salto significativo, porque os dous seguintes son Alicante e Estudiantes, Con 94,4, 94,6. E logo Palencia está en 84,7. Gustaríame tamén ter Diferencia. un pouco diferencia, sí. no tema de rebotes, que sí que a sensación que Igual porque as faltas restenlle moito. a ver, e nós temos un pouco maquillado polo partido contra Palmer. Bueno, Hai que decir xa, que ese xa. partido igual nos magnificou un pelín as estadísticas, pero Bueno, un partido de 16 tes que contar CB descansa, estiven outro día escoitando o adestrador de Fibui, que deu unha entrevista nun... Sí, Fibui, Palma, Fibui...
Gracias. Deu unha entrevista para un podcast novo, creo que se chama Picandata, se non me equivoco, así todo moi enfocado na data. Sí, na Big Data, nas estadísticas avanzadas, ¿no? E falaba precisamente do seu aspecto, dice, no, claro, es que non reboteamos nada, tal, me dicen mucho, claro, 26,8 rebotes, o sea, son claramente, pues, con Cantabria único que baixa de 30 rebotes, son moitos. Dice, pues claro, nos despois mirando eso, vemos que dos rebotes que hai en xogo, que porcentaxe ganamos, e non hai tanta diferencia, dicir, como que, claro, claramente Fibu está facendo unha tempada sendo un recén ascendido, está en playoff. Non creo que teña ningún problema en estar reboteando pouco, non, me gustaría saber e manexar esa estadística avanzada de pues, que porcentaxe dos rebotes en xogo ten obra, pues, sobre todo a nivel defensivo, ¿no? Porque a nivel ofensivo creo que tampouco que teñamos un problema importante. No. Porque estamos con, sí, 9 rebotes, pero bueno, más ou menos no pelotón de tal. E é lógico que estés por debaixo da media, porque eres un equipo que eres o que mellor tira de 2 e prácticamente o que mellor tira de 3. Entón, se tú metes menos, é lógico que o sea, se tú metes máis, é lógico que vayas a rebotear menos ofensivos. Sí, o que hai que mirar ao final son que porcentaxe dos rebotes defensivos se colle obra. Ojalá alguén tivera esta Big Data e pudera compartir con nós, porque sería moi interesante, a verdad. E despois, bueno, pues bicheando un pouco nas estadísticas totais de xogadores tamén, que podemos falar de que obra ten un pouquiño máis repartido todo, porque empezan a aparecer xogadores, por exemplo, en anotación como noveno Barcelo, como máximo anotador do obra. Pouco me parece, non? Bueno, está Jasiel, que xa non está, por exemplo, con 15, pero bueno, igual volve. Vítor Benítez, Larsen, Littleson, Jordan Walker, que tamén se foi de Alicante, Towns, que tamén chegou, bueno, un poquinho avanzada a tempada. Sorprendeu moito ver a Reggie Johnson de Cantabria con 15 puntos, que ese non o vin vir, e Brian Vázquez por diante. E en valoración, sí que é verdad que dis tú, bueno, pues obra quizás dos equipos que máis tiña dos de arriba, porque está Barcelo de cuarto, está Westerman e Dos Anxos tamén entre os 15 primeiros, que decir que sí que se ve que hai varios xogadores que tiran do carro, ¿no? Que ao mellor non temos esa dependencia dun solo xogador como poden ter moitos outros. Bueno, Westerman está de segundo en asistencias, sí, solo por detrás de Granger. Jason Granger, campeón de Copa España. Capitán. Mi capitán. Flopero. Tú dirías? Ou protegido? As dúas. Mira, hai unha cosa que me gusta bastante, que mirei a estadística de rebotes do obra por xogadores. Quen diríades que son os millores reboteadores do obra? En números. Os millores. Vou dicir... Non ides a acertar, Barrueta. Terceiro. Venga, se me acertades os 5 primeiros, invito a unha ronda. Barrueta terceiro. Quintela. No, eliminado, está sin ronda. David. Dos Anxos primeiro, 463, sorprendente. É que parece que non colle, pero colle. Claro. Diría Brito quinto, 3,06 rebotes por partido. Estou aí, Que enche 2. Galán. No. Anderson, sí. No, tampouco. Barcelo 3,19 como cuarto. E segundo Kravitz, 4,42. Bueno, vale. Que tampouco dá esa sensación, non? Mesmo... A ver, eu creo que ao final Barcelo tamén xoga moita minutada. Bueno, como Westerman. Sí. Pero é un tono, Westerman é o sexto. Claro, bueno. Casi, media caña. Venga, media caña sí, ¿no? Podes leválo, me parece moi razonable. En vez de un pouco unha caña, veña. E precisamente gustoume que sacaras o do minutaxe, porque creo que isto é algo do que mellor fala do obra. O xogador que máis minutos ten de media en pista é Barcelo, pero esta vez son un 23 minutos. 23-54, casi 24, con Junior tamén en 23, Leo en 22, Dos Anxos en 20 e daí para baixo 19. Moi ben. Todos, o sea, están moi repartidos os minutos. E tamén é certo que fora de Grela e Echeguren, todos por riba de 15. Así está todo o mundo contento, claro. Hasta que fichemos. Bien.
Que manía con fichar, Está... A xente aburre. Hai unha semana sin baloncesto e xa hai que fichar, e empezar a tirar nomes. Canso de fichar, Escribiña Mike Down, por certo. Sí, que tal? Nada, habían dixo que si Vale. poñemos a mesma pasta que poñen en Euroliga e Japón 2, que se ven. Que se ve mellor aquí que en Japón 2. Está en Japón 2? Japón 2 debe ser un pouco, no sé, como... Que sería Japón 2? Singapur. Que fai en Xapón? Porque Singapur. No sé, Japón 2. En plan, como Japón, pero un pouco por debaixo. 18 Japón uno. puntos e rebotes, 3 asistencias. A ver, en Japón 2. Que no conozco. Que fai en Japón? O sea, Carlos acaba de ser en plan todos chinos. ¿Qué? Todos chinos. No. Que más en Singapur que... No, digo, pero joder, Japón 1, Japón 2. O sea, no sé. Hay japoneses de primeras y japoneses de segundas. Porque tiene que ver con Japón, o sea... Singapur. Claro. Pues no sé. Continente, pero... Bastante. Claro. Pues que ten que ver Grecia con Italia. Mar. Vale. ¿Y Japón con Singapur? Continente. Y Y raza. claro. Y rasgos. No, raza no, etnia. Rasgos, ¿no? Etnia. Se llama así. Etnia, sí. Etnia, realmente. Más bien. Bien. ¿Qué estadística vos parece máis chamativa? Que Barcelo teña casi o mesmo tiro de porcentaxe de tiro de 3 que tiro de 2. 47 Ese está ben. con 45,5 ou espérate que tiña, ai, que perdín o tal, o que pues, o gran Strahinja Mikovic. Que lle pasa a Mikovic? No sé, estou mirando a ver como van os seus porcentaxes de De tiro libre. ni siquiera aparecen pro bowlers. Tremendo estafador Mikovic, A ver, Strahinja Mikovic está en Qatar, ¿verdad? Non teño nin idea. A ver. Uf, teño que loguearme, durísimo. Sí, está aquí. Telo. Sí. Pero non aparecen as stats deste ano. Teño que dicirvos unha cousa, sí que aparece, ¿no? Esto é 2026. Nos últimos 5 partidos, tiros libres, 1 de 2, 3 de 4, 12 de 15 e 5 de 6. Joder. O sea que os aros son máis fáciles donde está xogando na West Asia Super League que en LEP. Increíble. O sea, os aros de LEP son estafadores. Moi ben, Aquí que se fixo un 38, 17-9, 28. Bueno, pues nada. Repescar Mikovic. Estábamos buscando, ¿no? Un 4 que pudera xogar a pista aberta. Un 4 aberto. Non estaba mal. E pide esta pa teléfono, que xa corrixiu aquí. E en triples, como está? 3 de 6, 1 de 7, 0 de 3, 2 de 8, 3 de 7. Nada, cortar. Un pouco máis. Cortar Mikovic. Bueno, pois quería dicirvos que me digades na nosa clásica sección de mitad de temporada as notas de cada xogador do Obra. Vamos, alá. Hasta aquí. Veña, Vamos. tira nomes. Roland Denzel Anderson. Vilipendiado tras a súa fichaxe. Sí, eu creo que vai levarse un 7,5 ou un 8. Eu voulle dar un 8, Vale. Pareceme que estaba facendo moi ben. 6 puntos por partido, 32,7% en triples, 75 en tiros libres, que me sorprende. Pensei que estaba un pouco mellor. Parecíame un tiros fiable. E que aí atrás fallou un partido fallou un 2 seguidos, noutro tamén, creo. Tampouco ten un volumen moi alto de tiros libres. Bueno, fanlle moitas faltas no triple. En esas stats avanzadas estou seguro que é o xogador da liga que máis recibe falta tirando de 3 seguro. Sendo 4 seguro. Eu creo que en xeral, non hai tanta xente, o sea, non é tan habitual que che faga unha falta tirando de 3 e leva varias. Leva moitas. Debe levar 5 así, fácil. Gustaríame veros máis menos, pero non os teño. Eu voulle dar un 7,25. Creo que está cumplindo bien, sin que sexa nada espectacular. Pero bueno, sí que me parece pegamento do... Eu creo que a expectativa era baixa e está tendo un rendemento por encima da expectativa. Pero non podo valorar por a expectativa do foro de Twitter. Que eu creo que é un xogador que era de 20 minutos en ACB, que é moi correcto, é moi bo pegamento, pero tampouco fixo nada fora do lugar. Bueno, está correcto, 7,25. Oye, veña, podes aprobar. seguinte. Alexander Michael Barcelo. Tivo aí uns partidos un pouco... Eu era un 8 tamén.
8.5. 9. 8.59. O sea, eu creo que está sendo líder en casi todo. Quer decir, está moito mellor defensivamente. A porcentaxe de 3 é escandalosa co volumen que ten. Está sendo bastante clutch. Cal é a porcentaxe de 3? 45,5. É unha barbaridade, En un 30 de 66. É moitísimo. Creo que está moi ben. Claro, o volumen é moito menor que o de Don Junior Rafael Barrueta, que leva 103 tirados. Vamos a deixalo aí. Ostras, chaval. Son máis de 6 por partido, Non, son 6 por partido. É unha barbaridade. Guau, A porcentaxe? 39,8. Bueno, non está nada mal. Con ese volumen está moi ben, E sobre todo para esa selección. Nota para Don Junior. Despois de unha primeira volta con cositas. Con luces e sombras, Me la sudan las críticas, Y despois pistola. Un 7,25. Vou dar un 7. 7,5. Si seleccionara mellor, 8,5. Sí, o da selección, cuidado. Pero selección cubana. Diogo Emanuel de Sousa Anxo Brito. 7,5. Uf. Eu vou dar un 6,75 porque ten moita marxe de mellora no triple. 30,8% en triples. Creo que ten que subir un pouco. Sobre... Se ten un 35, entre un 35 e un 40. Non sei canto ten o do ano pasado, sabemos. De tiros? En triples. Non confío moito nesta páxina para que me... sí, selección de temporada, moi ben. Liga regular. E por que non me deixa? 25-26 non, quero mirar 24-25, perdón. Por que non me deixa? Bueno, cortar Diogo. Sí, non me deixa velo. Non é demasiado fiable. Podes bucear aí se queres, David. Eu voulle poñer un 7. Simplemente por lo moito que creo que vai mellorar nesta segunda volta, sería moi injusto darlle máis nota. Creo que vai a ser clave e que cada vez está máis adaptado, Tamén hai que decir que chegou sin ritmo de adestramento, sin coñecer os compañeiros e costoulle arrancar. Eu creo que o típico xogador que va a forma de xogar que está tendo este ano non se ve, digamos que menos vistoso ahora. Luce menos. Pero hai partidos que sacan pola defensa desde que entra, joder. Correcto. Logo é un tipo que sabe tirar, ainda que non está sendo o seu punto, pero bueno, un 30 é un raspado, vale? Xa o teño. Pero, joder, sube a bola, corre a pista, Claro. fai moitas cousas. 37,6. Fai tapóns. Bueno, Ten un 7% de mellora. A ver, danos a victoria en Valencia. Dá algunha máis? Creo que ten moita marxe de mellora. Xusto. 6,75. Cuidado, Hai que ser duros, senón os chicos... Os chicos que escuchen isto non están contentos. Bueno, ahora vamos con xogadores que teñen un 0% en triples, vale? Vale. Felipe dos Anxos de Paula. A ver, aquí creo que hai que intentar acordarse de todo, porque ahora sei que tivo uns partidos malos, pero tivo ao principio... De temporada, desde que se lesionou Husky, se dá un paso adiante. Sí, igual un 8,5. Eu vou dar un 7,75. A ver, se a nota media do equipo é un 8,5, 8... Un 8. Os xogadores teñen que estar aí. Para min un 8. Creo que eso, lle pesaron moito 3-4 partidos que fixo e despois a sensación de que co tamaño que ten non pode ser tan complicado ir ao balón en vez de acoller o rebote con dúas puntiñas, ir cos dous brazos arriba e collelo. Xusto. Creo que é o que no que mellor podría mellorar. Non lle vamos a pedir que de repente sexa un bailarín con uns pasos non é Blasevic. No, nin o vai ser. Pero bueno, sí que cerrar un pouco mellor o rebote non estaría de máis. Veña, outro de 0% en... Aitor Echeguren. Puf, ven a cumplir, eu que non lle daría nota. No, hombre, a ver. Dámoslle nota. Sí, hombre, creo que Sí, ten 6. 10 minutos por partido en 12 partidos. 10 minutos por partido? 9,42. Moito me parece. Xoga tanto. Bueno, claro, é que eu creo que non é desto, o sea, xa creo que obviei a Rodrigo Díaz, quero decir que son dos creo partidos moi residuais, Eu creo pero que eso está mal, 10 minutos por partido? mira, tanto na páxina da Si partidos seguidos dun xogo, joder, varios seguidos. Non pode ter 10. 12 partidos, tanto en Pro Bowlers como na Claro, Liga 12 partidos. Ah, dos que xogou, vale. porque xogamos 16.
Sí, o sea, hai 4 partidos Hai nos que 4 non partidos xoga e non e dos conta. que xoga son, claro, dos que xogan 9 minutos e pico de media. É certo O que outro día xoga 15, quero decir. Claro. Sí, sí. O sea, Bueno, sí, por joder. necesidades. Bueno, A ver si que era a media contando con algúns partidos que fai 0. Claro, entón sería moito menos. Claro. ten un 15-17 en tiros de 2. 15 de 17 en tiros de 2. Volumen baixo, pero fiable. Solo tira como sabe que vai meter. Eu creo que ven a cumplir, voulle dar un 7, 7.25. Creo que por lo que está tendo, quero decir, non lle podemos pedir tampouco peras a Echeguren. No. 7,5. Correcto. No. Ni destaca pa ben, nin pa mal. O sea, sai, cumple, vaise e xa está. Mete un par de paus. Final de mes cobra. Bueno, sí. Pero eso cuestións de Héctor Galán. No hai máis. E de Galán a Galán. Alejandro Galán. Pozo. A ver, é certo que hai que recordar o partido contra Palencia. Ganó o partido contra Palencia. Voy a dar un 7,5 tamén. Eu vou me quedar aí tamén, non subo máis. Correcto. Para min tamén. Está moito mellor que o ano pasado. 33% en triples. Pois xa, Moi maquillado eso polo de Palencia, seguramente tamén. claro, 5 de 6. Pero bueno, eu creo que entende moito mellor o baloncesto de Epic o que entendía o de Gonzalo ou de Freixo Alonso, é evidente. Correcto. De feito, creo que Galán sufriu moito o ano pasado separándose de Epi. Sí, botaba de E menos. se ahora mesmo Epi se fora a entrenar a terceira FEP, igual Galán iba detrás del. Sí, eu creo que ia a Coruña a abrazalo. Seguro que chamou un par de veces, oye, no tendrás un hueco. Non me gustan estos sistemas. Complicada. Alonso Grela. 9 minutos, o sea, 9 partidos, 7 minutos por partido. ¿Qué? 5 ou 5,5. Sí, eu creo que o que vimos de cando lle tocou asumir que o pobre Ao tocou- principio de temporada foi un drama. Cando foron as lesións, tuvo que coller un rol que non lle tocaba e sobre todo que eu creo que viñamos todos con outras expectativas desmedidas por culpa da pretemporada. Porque fixo un... Pretemporadón tremendo. Sí, da hostia. E a verdad que non sei se foi unha cuestión de verse pues, un pouco sobrepasado polo escenario, falta de confianza en canto fallas 2 ou 3 tiros, que tamén pode pasar, ¿no? Que en pretemporada tira e empeza a temporada tes que asumir minutos que non che tocan, tiras 3 tiros e non van e de repente faste pequeno, ¿no? Un pouco eso. Despois hai que decir que está impecable desde a línea de tiros libres, 4 de 4, Era espectacular. mellor tirador da plantilla. Voulle dar un 6. E eu creo que ahora sí que está no seu rol de sair, xogar, pues eso, 3, 4, 5, 6 minutos en función do partido que haya e creo que ten un pouco menos de dificultades para subir o balón que cando tuvo que asumir máis minutos. Home. E sí que defensivamente pues está correcto, ¿no? Quer decir, de feito outro día contra Alicante hai un par de veces, presiona moi ben, Aguanta ben, pero bueno, faltalle. A sensación que teño é que lle come un pouco o escenario ao principio de temporada. Eu vou Sí. poñer un 5 e medio. Sí, por aí. Sí. Bueno, Huskic obvio, ¿no? Kravic, Os 10 segundos, os 10 minutos de Husky 7.34. non vamos valorar. 5 de valoración, moi correcto. Kravic, pois un pouco igual que dos Anxos, luces e sombras, algo máis de sombras, en algúns aspectos. Empezou moi ben Sí, a ver, tivo uns partidos espectaculares, é certo. e despois a sensación é que baixou moito o pisto. Dame a sensación de que contra os equipos de arriba baixa. Pode ser. Contra Palencia baixa, contra, bueno, falla os tiros libres e tamén. Desde os tiros libres falla. Sí, Tamén. logo fallou outro día tamén contra Alacante varios. Pregúntanos, unha das preguntas que nos facían hoxe era alguén lle pode ensinar a tirar tiros libres a Kravic porque No, esa mecánica non, leva tirándose a toda a ver, súa vida, quero vamos decir, a ver. obviamente non Como se chama o chollo este do medievo? Catapulta. A catapulta esa que ten é que a miña amiga Patricia di que tira como unha catapulta. tira como unha catapulta, sí. Ten velocidade sus triples. Tamén. No, pero Pero ten mellor así, ten mellor porcentaxe de 3 Brocianski que Kravic de tiros libres casi. 45, 45%. É moi baixo, tío, para un tipo que suponse
que xogou moitos anos, o sea, xogou ACB. A ver, nunca tuvo moi boas porcentaxes. Hai que dicir que é verdad que era un tío que 50 e pico, 60 e chorando un pouco. A mecánica non axuda, é evidente que tirar así non axuda, pero eu creo que baixou moito estes últimos 4 ou 5 partidos. Empezou moi ben, pero leva 4 ou 5 partidos que eu creo que tamén é un pouco cuestión de algo mental, algo mental. Totalmente. Pero eu creo que Epi recuperará Estas 2 semanas valle vir moi ben a Epi para darlle mimos os chicos, os que están necesitados, ¿no? Correcto. Eu vou poñer un 6,5, porque ao principio é moi bo e non é fácil subirse o tren en marcha. Correcto. Pero ahora adaptouse moi ben. Sí, pero ahora baixou bastante, a verdad. O mesmo. Sí. Lundqvist. Simón, esto a ti gustache moitísimo. Di tu frase. A verdad que me está gustando como estaba xogando, tío. Era algo diferente. E traía solucións. Botabas equipo a espalda en varios momentos, como o partido contra Estudiantes no último cuarto mantenos a flote. Oye, era un 9, Sí, pero o seu ton de un rotuliano. No, un 8. Un 3. Sí, é un 8, voulle dar. Un 8. E Simón, o rotuliano, claro, isto como con Bender, que lle dabas un 9, pero o seu cruzado. Claro, no, o sea, a él como xogador en global, pues terá un 3 ou así. Sí, porque un xogador que se rompe o rotuliano. Eso, claro. Bueno, pues fai que baixe un pouco o rendemento. Sí, sobre todo cando ten roto, antes de rompelo ten alto. Sí, claro, pero bueno, hai que ter en conta que é unha persona que rompe o rotuliano, bueno, pues eso é parte de como é como xogador. Entonces, bueno. E como persoa. mal tipo, Sergio Quintela, Salvador. Moito mellor que o ano pasado. Eu na media do equipo, 8, 7 medio, sí. Sí, 8. 7,75. Sí. Para mí, sí. 32% en triples. Ben. Moito roubo. Sí, tipo, no. Que pesado la Virgen. É moi 33 pesado, roubos, 33 roubos. En 16 partidos, a máis de 2 roubos por Será partido, o que está máis arriba en roubos? Pois espera que che fago... Vou no mirar. Chequeo. Sí, vale, pois... Xa deixemos todos a Sergio, ¿no? Espera, que ahora perdín a lista, aquí está. É segundo. Detrás de... Daniel Manchón. Fuenla. Tamén mosca cojonera de las buenas. Media de 2,27. Unha barbaridade. Cuidado, Que máis sale? Marcelo de terceiro. En serio? 1,81. Pero que é unha barbaridade a diferencia con Manchón e con Quintela. Quintela 2,06. E logo está Wintering, pero xa con 1,63 e Mateo 10. E Leo tamén está entre os mellores, Os 15 mellores, 14. Sí. Bueno, moito roubo, O Diogo non ten tanto roubo. Diogo por minuto. O roubo Diogo o roubo Diogo por minuto, Non sale Diogo aquí. Nada, habría que mirar, Pois mira, sai antes Maika, que fai un roubo por partido, e Diogo 0,94. Nada, moi mal. Ten que roubar máis. Ten que xogar máis tamén para eso. Maika, precisamente. Pois mira, necesita mejorar, 7. 37,5% en triples. Ah, bueno. 36 en tiro de 2. É o volume moitísimo máis alto de No, 2. 16 triples e 19 tiros de 2. Solo. Eu voulle dar un 6,5. Sí. Eu necesita mellorar. Sí, para mí tamén. Bien, pero necesita mellorar. O sea, ben, porque ademais veu cubrir unha necesidade. No. Veo como unha oportunidade de mercado. Non veo a cubrir ninguna necesidade. Veo a cubrir unha futura necesidade. Temos que falar logo de oportunidades de mercado. Sí, correcto. E oportunidade de mercado que tivemos en verán. Leo Joseph Paul Westerman. Un 9. Leandro Westermano. Un 9. Está xogando espectacular. Hai que quitar o sombreiro. Para min con Barcelo mellor. Sí. 9,25. Si dei a Barcelo 9,5. É un espectáculo. 8,75. Na Barcelo ni coña eso. É un espectáculo. 41,7% en triples. Con en su vida Westerman pensou que iba a ter ese porcentaxe. Non é mal tirador, Quer dicir, non é tan mal. Non é un bo tirador. Eu creo que pode ter unha media de 35, 36, 37 sólida. Hai anos que non. Eu creo que estamos moi nublados pola nosa tempada en ACB. Mira, 36 en Fuenlabrada, con moito volumen. 32 con nós, en Mónaco 35, Barça 33, e logo ten unha tempada en Fenerbahce na 2021 que fai 43.
E logo ten outra en Zalgiris que fai 42. É que te iba a decir, non é E tan mal, tío. ten unha na 13-14, pero o volumen debeu ser pouco, que ten 53. En su vida soñó o Leandro Westermano. Pero este tipo leva sendo profesional desde o ano 2007, É unha barbaridade. Sí, e ainda está para un par de 20 anos, de pachangas máis, Sí, cuidado, Claro, Nada, espectáculo. para min o único debe o tiro libre. Sí. Está en 69% en tiros libres. Sí, tío. Que é moi extraño nun tío con 50% en tiros de 2 e 41 en triples. E sobre todo un tío que recibe tantas faltas, porque además hai que dicir que está en 3 casi a media faltas por partido recibidas. Pois mira que, digo, revisando, Mónaco, Barcelona, tal, anda por aí, 63, 66, 66. Ten un volumen correcto, quero dicir, agora leva 60 en nunha parte, pero claro, estamos falando de en vez de en Euroliga en primeira FEP. Claro, asume máis, Pero bueno, lógicamente. o tema é que está rendindo incluso mellor que o ano pasado en Fuenlabrada. O ano pasado en Fuenlabrada tamén é certo que tiña un base como Fer. Que lle discutía os minutos, pero este ano está en 14%, 14 valoración casi. Sí, sí. E sobre todo dando a sensación de que o equipo xoga moito mellor cando Sí, está en sí, pista. O sea, eu creo que ten moita incidencia sobre... E sendo a súa mellor tempada en anotación, casi 11,2 puntos. 11,2 puntos, 5,8 asistencias, 3 rebotes. Nah, Quer espectáculo. decir, eu creo que hai moi pouco que dicir da tempada. Que quede para sempre aquí. Sí, o sea, ata que se retire. O sea ¿no? que físicamente non sei eu... A ver canto lle aguanta. Bueno, a ver pa qué. Que esa, Tamén é certo. esa é outra. Bueno, e Epi. Un 10. A ver, non Hai que se decir- pode dudar da Epineta, estamos todos en riba, xa Estamos está. subidos. Estamos subidos. Eso está claro. 8,5. Non me saben as contas, hai que darlle un 10 para que a media do equipo quede en 8. Eu creo que un 9. Creo que das 3 derrotas hai varios factores que son bastante alleos a él para esas derrotas. Sí. Quizás sí que no debe quedar a derrota de Cantabria. Creo que aínda que estés en principio de tempada, que tiveras o problema de Huskies, tes que ter mínimo ferramentas para non levar unha derrota tan dolorosa, porque pode darse o feito de que veña a ser, que faga un partidazo e que tal, e que che ganen, pero non que che ganen como ganaron. Que eu creo que eso, bueno, non fixo moito daño porque despois fuches a Guipúzcoa e a Estudiantes a dar a machada, pero de milagro, porque se nos plantamos con 4 derrotas en 5 partidos non teria sido raro. No. E despois sí que eu creo que engrasou moi ben a máquina en xeral e fixo vos axustes en partidos complicados. Eu voulle dar un 9. Para mí un 9. Bien. Non necesita mellorar. No. No. Vale. Creo que ten que mellorar algunhas pezas el conxuntamente no equipo. Eu creo que sí que é certo que se Spade é capaz de dar un pasiño máis. Diogo vai no dar, xa vos lo confirmo. Que Diogo deu un pasiño máis. E logo a nivel de pivots, creo que a ver se recuperamos a Anderson, que eso para nós é importante, eu creo Sí. que sí. E logo a nivel de rebote e xa está. Creo que aí están as chaves. Eso e esperar a que Coruña palme. Sí, claro, quero dicir, agora xa Joder, non pero el ten depende de nós. contactos en Coruña, non pode dicirlle nun restaurante o que vayan, oye, que Era boa esa. cando teñen esta semana de 3 partidos, non tendrás aí un produto fresco ou que vaya que Un bruto fresco non tan fresco. claro, que vaya Junior a invitalos Non en terás plan, aí oye, un mira, que conxelado, desconxelado, conxelado, outra vez Claro, desconxelado. Junior vai cada 3 días a Coruña. Non podo invitar a toda a plantilla de Coruña. Oye, chicos, echo de menos esto, me apetece invitaros a Oye, comer. así a comer, joder, vos nos os restaurantes dali. Dixo que vai cada 3 días, Porque está su mujer. E porque lle gusta contribuir coa P9. Ah, viva ali. Sí, a muller. E E a familia da muller tamén. E a sogra está abonada ao Leima. Non pode ser. Cortar sogra. Bueno, e así en resumo, podemos facer un repaso de como está a clasificación, o que falábamos. Leima, 15 victorias, unha derrota. E despois, en playoff, con factor cancha, Obra, Estu, Palencia e Alicante, de 13 a 10 victorias. E despois chega o pelotón, que están ahora mismo en playoff Menorca, Guipúzcoa, Oviedo e Fibui, con 9 e 8 victorias. Fuenla, que está con 8 victorias e un partido menos, tamén podría estar e leva 3 victorias consecutivas. O sea, parece que están
Aí, con Zamora e Ourense a unha victoria do playoff, tamén o COP cun partido menos contra Fuenla, o sea que aí veremos se gana Ourense, vai se poñer todos con 8. E despois sí que a parte de abaixo, Cantabria con 6, Tizona con 4, que para min quizás sea a maior decepción da tempada. Sí. Cartagena con Félix, que agora está salvando un pouco os muebles con 4, leva 2 vitorias consecutivas cando parecía que estaba sonando como posible destituído, e todo encaixaría porque Zantabac acaba de fichar por Andorra, por lo cual está buscando un segundo de confianza, @Félix Alonso, si... Eu creo que sí, ¿no? Igual deixa Cartagena de Mar. No, creo que Félix é un tío serio, No, que non no. faría eso. Creo que No, voy a vai. fichar o Madrid como especialista defensivo. Como tercer especialista defensivo. No, vai a despedir a un, non se sabedes. Sí. Ah, sí? Ahora no, ahora vai ben o Madrid xa. Pero defensivamente no. No. Vale. No, deixaron a 60 e pico Barça outro día. Todo mérito de Luis Gil, Nada, ni Escariolo, ni os xogadores. Easy. De feito, si Luis Gil tivera estado ante, outro gallo cantaría. Cuidado, cuidado. E depois Palmer e Melilla, que a verdade é que 3 victorias Palmer, 2 Melilla, con moi mala pinta, aínda que Palmer coas incorporacións novas, entre as Phil Scrap, que se está botando equipo a espalda, parece que pode loitar un pouco máis, pero bueno, Vai non loitar, pero Melilla está tendo problemas tamén, caúselle Poirier, que deixa... parece que vai estar, eu diría, entre Cartagena, Palmer e Melilla. Tizona a min extrañaríame que non vaya para arriba, aínda que están facendo cosas moi raras, como botar a Jordi Juste. Sí, non... Bueno, No, sí, está por debaixo do que esperábamos, sí, pero bueno, eu creo que tens que dar marcha a un entrenador novo que acaba de chegar. E non sei, venga, bold predictions. Vale. Para min, xa En digo. plan, triples terribles. Venga, un triple terrible sobre obra e un triple terrible sobre, bueno, terrible o non tan terrible, Sobre é dicir, obra. Sobre obra, o sea, sobre obra versus plantilla o que queiras, non sobre de que vamos a quedar, ni como tal, o sea, podes falar sobre un xogador. Alonso Grela va a dar máis asistencias que Leo Westerman na segunda parte da temporada. En Probablemente que no. porcentaxe está Quintela? De que? De triples. 32. 32. 8 a 25. Vale, vai acabar con un 38, de entre 38 para arriba. Xa hai que tirar, Por eso, E por meter. Bueno, vale. Sergio Quintela máis de 38% en triple. Eu digo que nos 16 partidos da segunda volta Diogo Brito se vai a convertir en líder ou co-líder do Obra con medias de 12 puntos, 4 rebotes, 3 asistencias. Ninguén o cree, levas dicindo 2 semanas. Bueno, no, levo dicindo 4 meses No, que na no. segunda volta iba a facer eso. Xogador de segundas voltas e playoff. Eu vou decir que Juno Barreto va a intoxicar a toda a plantilla de Leima Coruña non creo, a verdad. con Boniato. Esa contaría como predicción que non é dobra. Claro. Sí. Deixame Pero pensar. beneficiaría a obra. Deixame pensar. Vale. Eu vou dar unha moi bold sobre a liga. E é que creo que Menorca vai ter factor cancha. Eu creo que Menorca vai ter factor cancha. Ti crees? Sí. Bueno, tampouco é tan... Pero vai ter factor cancha e quen non o vai ter é Palencia. Uf, Non por Alicante. esa é dura, Claro, xusto iba a che Claro, preguntar. se é por Alicante non é tan bold, pero Vale. creo que Palencia se vai caer. Eu vou dicir que... Vai facer moito daño a derrota de onte. Que Estu vai quedar primeiro. A ver, estou me tirando unhas aquí... Señor triplardo de 15 metros, Claro, A tabla. sí. Bueno, vale, bien. E Quintela máis de 38%. Si pasan as dúas, invito un chuletón, Un chuletón dos vos. Sí, sí. Buah, teño ganeado. Sí, mi? Non se me ocurre nada, verdad, Está seco, bebe un pouco de auga. Vou dicir que Ourense vai quedar séptimo. Séptimo. Sí. Vale. E dobra? E do Obra vou decir que Que non vai haber ninguna lesión grave máis. no, que Kravitz vai acabar con 12 puntos por partido. Cantos leva agora? 8 así. Igual... Sí, 8 con 7. Joder.
Como Vale. fino, pareceme ben. O sea, tú crees que as segundas Son partes bastante de xogadores aseguradas veteranos cosas, son millores? Asegurar. Bueno, asegurar. As miñas non van pasar ninguna. O sea, eu estou pasando dun tío que fixo na primeira volta 6,7, 3,1 e 1,4 a 12,4, 3. Quer dicir, é máis fácil de 32 a 38. Metenllo por dous, Estou doblando, menos en rebotes, que sí que está xa aí cerquiña. Claro, tamén hai que darlle un pouco máis de marche, porque está xogando 18 minutos por partido. Necesitamos un Diego con 22, peso. Pero agora como vamos fichar? Fichar, Fichar e non cortar. Bien, xogador máis eléctrico desta semana, para cerrar. Fácil, non? Máis eléctrico. Contra Alicante. Vou dicir a Quintela. Eléctrico igual sí, Estivo bastante eléctrico, mantivo aí o equipo. Estás quintelista a tope hoxe, Sí, a tope. Quen o iba a decir, Sí, Azote de King. as cousas... Azote de Reyes, Ás veces... A veces... A vida dache... dá moitas voltas. Dá moitas voltas. Está de limones, la vida está de limones. Eu vou dicir a dos Lemons. Vou dicir a dos Anxos solo por... Por ese 8 de 9. E por refrendar a Epi, que dixo que hizo un gran esforzo, que estaba tocado, É que non certo, podía ni é entrenar certo. e tal, e comeuse a don Kevin Larsen. Tremendo. Pois eu vou dicir a Westerman. Por meter un 1 de 8 en tiros de 2. Pero no, porque eu quedo os pases a A dos Anxos. Só 5, Moi poucos, parece, non? e meter o triples clutch. Eso sí. Sí. Clutch. Clutch. Vale. Clutch. Apagón da xornada. Moi claro tamén para mí. Igual Kravitz. No, meteu dous tiros libres. Para mí non pode estar apagado un día que mete 2 tiros libres. Foise cabreado, de feito, o banquillo Entón? un momento, cabreouse bastante, tirou a botella. Para min Galán. Iba a decir Galán. Non podes facer 5 faltas en 14 minutos Sendo o sendo o único 4 4 disponible. É que increíble. O sea, é para botarlle unha bronca. Que pereza, Dixo, defender a Mendicote. Que pereza. Paso. Sí, venga. Buah. Non me dá... No joder, lleva 3 meses lesionado e tens que volver hoxe. E dixo, nada, me voy. Vamos gañar igual, así que... Sí. Vale, pois moi ben. Podes volver a ser feliz e ilustrarnos musicalmente a todos, Simón. Pois non sei como. Por qué? Non tes clarísimo que canción vas poñer hoxe? Non sei como. Dirías, io non sono questo. Cuesta cosa. Pois sí, toca... Estamos de celebración hoxe, tío. Bueno, onte ás 10. Claro. Cosa que non as coitei hasta as 12 e pico. Entón hoxe estamos de celebración. Sí. Os teus oídos volven a disfrutar. Sí, tío, estaba nervioso, pois non me gustaba, Tanto 2 anos despois, xa casi 2 anos sin sacar nada. E ainda pode non gustarche o resto. Xa. Eso fixo unha vez Mando Diao, que me gustou o single e despois foi o peor disco que fixo nunca. Así que calma. Tranquilo, fica Bueno, sí, tranquilo. pero de principio para primeira estaba nervioso. Bueno, Bueno, nada. Os rapantes... Pero xo sale un tipo do Depor. É un do Celta. É un do Celta. Claro. Sale esa mulga do Celta, sale, creo que debe ser, creo que Novelouro, irmán de Xan. e ningún de Muros, No. O sea, coa camiseta de Muros. Ah, xa. Muros FC. A miña pregunta é: onde cona sae Joe Crepúsculo? Non sale. Hai dúas liñas que parece que pode ser que as cante el. Fin. Si, teño todo ese Xan. Chegamos á conclusión de que é unha estafa piramidal, como cando os investigadores e así sacan un paper e de repente hai 8 coautores, dos cales 6 non saben ni que existe. Eso suele pasar sempre, sí. Sí. Claro, pues creemos que yo Crepúsculo... Como vas por aí aos congresos e lle dis á xente: ese paper que linde ti? Non sei de E que tú, paper de me que estás a paper? falar. Sí, sí. Pues creemos que yo É que Crepúsculo... casualmente estamos eu e o Carlos en un xuntos. Sí. Así que... Non sei nin o título, vamos. Sí, non sei como. Sí. Creemos que yo Crepúsculo cando saque un disco vai facer o mesmo con The Rapants. Pois nada, Pode ser. a ver. Estes auténticos mortos de fame de Muros, tío, que de ser 4 amigos que empezaron a facer música garage, A mí recórdame bastante. acaban enchendo SAR. A mí recórdame Teño que estar bastante. teño que estar flipando. Bastante a 3 tipos que empezaron a facer un podcast. mira, E a ver si enchen SAR. 10.000 reproduccións no primeiro día. Correcto. Muy ben. Menos que os pizarritas, que teñen 15.000 en 7 horas. O sea, son os mortos de fame, os de Rapants. Que, por certo, fai moita gracia porque 10.000, sempre pues non son... parecen tantas, ¿Qué? Non, non son moitas, é o que che vou dicir. Sobre todo, sendo un grupo que nos sigue, hai que dicirlo, porque son dos primeiros que nos ven as stories sempre en Instagram, sí? son de Rapants. Ah, de locos. Así, os bien.
Sí. A mí tamén me sorprende moito, pero cando entras, dos primeiros sempre en A ver, na presentación da obra esta que se fixeron no Campo Sur, acordaste? Sí. Estaba Xanma por aí. Algo lle interesará, por lo menos. Xa me están sempre por aí. Que xa me están sempre por aí. O sea, Aquí en calquera di evento. que o artista catalán colabora tanto cos sintetizadores Vale. como cantando por primeira vez en galego. Sí, que eso lino eu, debe ser a frase que dixen. Debe ser a frase esa que... Pero é unha frase. Sí. Debe non estar como dicindo moito. No. É que eles dixeron que lles molaba moito o Crepúsculo tal. Pero cortar porque gravarona en Granada e en Madrid. O disco inteiro, Sí. ou a canción. A canción. O no, o disco Ah, inteiro. disco, sí. Sí, foron Mal, ao aí, estudio, sí. Mal. Vale, para eso faite como Morgan, que se colleron un hotel en Noruega, eles solos, encerrados. 2 meses. Moitos cartos. Igual ingresa aí. un pouco menos esto, sí. De momento. No deberían. Enchen SAR e os outros enchen Capitol. Sí, verdad. De feito, estes enchan 4 Capitois. Xa está, Todas as veces, xa ano pasado. Capitois. xa está, xa non SAR, queda. pistas sí. Non sei si están esgotadas de todo, pero... Quedaba algo en grada, pero No. o rollo nada. Si a min dixeron outro día que eran 300, que é unha borrada. Non ia ir, ou seja que No, pero... No, porque tes outro evento. Rufus de Firefly na Capitol. É o único malo do concerto de Rapas, que sexan SAR, pero bueno. Sí, O sea, é bo verdad. para eles, A acústica malísima. malos para... No, non é tan mala, tío. Bueno, estivemos vendo a Sí, Fito, non estou a tan Fito, mal, pero... Eu creo que, non sei. O sea, é moito porque é Capitol. Ten moita fama de ser mala, e os veces que fomos que tes decente, A Eu mí as veces que fun, teño pero- medo de que se lles quede un pouco grande, a verdade. Ok. A eles. Que va? Se hai que dar, se foron a festis, Deben quedar 100 encheron de entradas. flipas cousas, non van ter fallo. Sí, non creo. Sí, non quedan nin 100 entradas. Bueno, poñemos o tema ou... Vale, venga, non sei como, pero pono. Bueno, non sei como vamos a ascender, pero vamos a ascender. Ah, non sabes como? Ganando partido, supoño. Vamos a poñer esta canción no vestuario e quitar o reggaetón de Junior. Veña. Non sei como chegamos hasta aquí. Non che minto, non daban duro por min. Pensé que volvería a vivir o primer día. E a pesar de que xojamos con lume e que chova, non quero que me baixen desta nube. Non sabía que querer podía matar. O que dixo que non se iba a enamorar. Ojalá volver a cando nadaban os teus ollos azules, donde sempre daba pé, porque este amor nin con pedras se afunde. E ahora teño a tua mirada que me guía e se me clava no cora, que bate tranquilo, xa botou os males fora. Si por ti volvería a sufrir todo o que pasei antes de que chegaras ti. Por favor nunca me faltes, nin te marches moi longe. Con dicilo non basta, con sentilo non basta. E a quen pretendo engañarse, todos os camiños me levan ao teu portal.
longa, Este riff do final vai longuito. Moi ben, gústame o videoclip además. O videoclip está, mira, Está de feito, bastante guapo. falaba Pero o das carretillas é inventado por Novedades Carmiña. cortar novedades. Sempre novedades, pero cortar novedades. Amén. Por quitarnos novedades. Home, pois sí. Iba a decir precisamente do videoclip que eu cando escoitei a canción ahora coa quinta escoita gustoume un pouco máis, pero o videoclip gustoume moito desde o principio porque había moito tempo que non vía un videoclip que me gustara, que estivera currado e tal. A xente xa non invirte en videoclips, Que va? porque ahora hai que invertir en TikToks, vídeos de 10 segundos, non de 5 minutos como este. Sí, ten a intro esta un minuto e pico chula. Guapísima Guau, moi guapa, No, tío. moi guapa. Moi guapa. Rapan Claro, solo, Aí gañaronme O, coa o, intro. o vídeo ven un pouco de eso, non? De que explican que a xente se iba a olla cando iba a ver a festa esta, que non se sabía hasta onde era o día, está todo o mundo facendo cosas rarísimas todo o tempo. hai que volver a facer un pouco eso, non? É que Miguel de Lira Chapó. é un crack. Sí, fado moi ben, fado moi ben. Bueno, Notas se dedican a eso. hai outra cosa que facemos moi ben, Que? que é rajar. Sí. Así que benvidos ao Rajadoiro. Fácil, non? Sí, Kevin Larsen. Kevin Larsen. Estafador. Venga, Kevin Larsen. Jódeme porque gustaba moito dicir Sebastián Aris Cecardi. A ver, podemos meter a Sebastián Aris, pero sabemos que vai gañar Kevin Larsen. Sí. Venga, va, para que haya unha votación. A mí por lo menos. é un tipo que eu así de primeras, se me dices, fai 2 anos, o fixaría, A Kevin Larsen? Sí. Algún do Obradoiro ficharía agora. Eu non. Vale, A mí nunca me gustou. Pareceme un tractor. Está moi fora de forma, tío. O sea, A ver, está fuerte, pero está fuera de liga, forma. quero decir. Ya. Xa, pero quero decir, nun equipo como Se estivera en forma, como se Obradoiro- sería bo. Estivo algunha vez en forma? Eu creo, o recordo así sempre, pero este tipo estivo en ACB con Estudiantes, non? Sí. Estuvo en ACB. Ay, por que me saí Copa España? Sí que estivo, creo. Quería ir un segundo a decir que Sí que estivo en forma. estuvo en forma. Sí, mira. A ver. Pues Pero eso en Estados Unidos, ¿no? Sí, pero sí que estivo. Claro, a duda que teño Claro, creo... é do 93, É do 93? Sí. En serio? Sí, estivo un ano con Breogán. Sí, é verdad. O sea, non me acordaba que... E non, e logo estivo en Estudiantes desde o 21 na dou. Tamén xogou en Palencia. E Sí. en Bilbao. A ver, hai que dicir... Diopos Lleida. Hai que dicir que está en 17 puntos por partido, 5 rebotes, casi 3 asistencias, Hai que porcentaje con este ano? 42% en triples Sí, sí. Que no, coño, que me nego. e 88,8 en tiros libres, que eso sí que podían aprender algúns dos pivots da liga. Yo así, estafador. Poden preguntarlle ao noso amigo Lotana, que ten unha... Eu xa dixen, eu creo que Grela lles ten que ensinar a tirar tiros libres a todos, Vale. non? Sí, con 4 de 4 é obvio. Obvio. Que dices, aparte podendo pesar a presión non lle pesa. Que non lle explique nin Barcelo, nin Quintela como tirar tiros libres. No, Non saben. saben. Aparte, Non sei como. non sei como. Ojalá que entre dicindo non sei como. Vale, pues entre Sebastián Aris e Kevin Larsen. No, presuntamente, perfecto. Simón, Foreaches, no, obvio. No, No. non me dou tempo. Tive un fin de moi intenso. Strike 2, Pero isto foi hai 2 semanas. Xa. E estiveches de vacacións. No, quando foi isto xa non. Ah, non, estiveches anterior. Bueno, Vale. Strike 2. Vale. Sí, ¿no? Que decía que además o foro está gracioso ahora con rumores que estaban as preguntas do público. Sí, bueno, como siempre, xa antes de que houbera rumores, creedes que hai que fichar no 3 e no 4? No, ahora mismo no. Creemos que hai que fichar? No. Creemos que o club vai fichar? Probablemente. Ten pinta, sí. De unha roda de prensa Héctor Galán donde dixo que o club sempre está atento a posibles movimentos en esa posición, non? Un pouco 3 que pode hacer de 4, un 4 que pode hacer de 3, que eu creo que non é o problema, No, sinceramente. o do 3 non o vexo por ningún lado. Claro, que non vexo o problema do 3. Vale, que Lundvis antes che podía facer o 3 e agora non o tes. Vale, si se lesionan, a ver, eso é certo. Se hai unha lesión de Brito ou de Barrueta é un drama. Porque os dous non poden ser un 3. Fichando por si. Hoxe en día que Porque xa se hai unha lesión de... Pero xa dixo Gonzalo. Sí, pero se tes unha lesión ou dous sí que non tes problema. Porque podes calquera dos bases pode
xogar cos dous bases a vez. E desagrela. E Brito podes metelo dous. Sí. É dicir, creo que é unha posición que está mellor cuberta. Ou pois, se se te siguen lesionando uns, vamos quedar sin uns en todo o mercado, entón tampouco podes cubrilo máis. E o 5, é verdad que os 3 5 que hai son 3 5 moi 5. Entón, bueno, pois no peor dos casos quedaste con 2. Correcto. Que é un pouco dramático, pero sobre todo se a lesión é de dos anxos, pero bueno, é verdad que o mellor tes menos, incluso Galán che pode trampear un pouco, pero eu creo que o burato claro está no 4. Non, o sea, entendo un 4 que poda facer de 3, que sexa un pouco máis versátil. Vale, non necesitas un 4 que poida Pero non ao facer de revés. 5. Pero non ao revés, non un 3 Pero claro, eu non creo que necesites un 3 que poida facer de 4. Creo que necesitas un 4 que poida nun punto xogar de 3. Tamén Ou o que- mellor repasando o mercado. Xa, pero é que se non hai o que falábamos. Está o equipo tan necesitado de ter que fichar, sendo o segundo mellor equipo da Liga. A ver, pero isto é o que dixeron con Maica. Ao final, era unha oportunidade de que saiu. A ver, está claro que, vamos a ser claros, está claro que Mannings vai sair de Granada. Ou bastante claro. Sí, Manis vai sair, está claro. Porque non está a xogar e o tipo quere xogar, entendo, non? Bueno, eso, falando dos rumores, Mannings, ex Fuenlabrada, un dos mellores xogadores da Liga O ano pasado, que este ano se pegou un pouco camiño de espeito. Pegouse un ostión de realidade en ACB, no seu debut, e ahora leva 4 partidos seguidos sin xogar, casi 5, porque o anterior xogou a 3 segundos. E en riba saiu un pouco raro porque foi a raíz dun tuit que puxo de, non sei se poñía voto de menos xogar o baloncesto ou algo así, cando xogaba poucos minutos, o sea, enrarecido un pouco, non sei. Sou tamén Stumbris agora nestas últimas horas, que se desvinculou de Melilla. Sí. Hostia, o de Melilla. Claro, eu non entendía por que se podía fichar, porque eu entendo que non podes fichar un xogador pero desvinculouse. 99% que sí, espérate. Eu pareceu-me lelo outro día. Sí, mira, 13 de xaneiro, hai 13 días. Robert Stumbris finaliza o seu contrato en Club Melilla Baloncesto. Ah, porque era un contrato destos temporales ou... Sí. Sí. Entón, bueno, pois tamén soa un pouco. Outra cousa é como este Anderson. Pero eu creo que é volver un pouco que falamos no anterior podcast. Tes unha plaza de extra libre. Ahora mismo non tes un calendario moi exixente. Xa pasaches o máis jodido, que era Alicante. Nada, xa Non. está. No, hai que fichar a Strumbis. Por qué? Hai aquí unha noticia de 1 de marzo de 2025, Vale. cando xogaba en Burgos, Vale. que di: quiero destruir al tipo que tengo enfrente, no temo a nadie. Fichar. Entre comillas, Robert Stumbris. Sí. Fichar. Xa está. Pónganle... É o que necesitamos. Sí. Un tipo que vaya con unha fame terrible ao rebote. Este tipo trampea cho 4. É un 4. Este tipo é un 4. É un 4. Sí, non é que cho trampee, é un 4. Bueno, pois entón xa está. Sí, no, a ver, que pasa? Non deixas un perfil relativamente parecido a Anderson. Sí. Entón, non sei ata que punto necesitamos eso. Ou un tío que pode abrir a pista. Sí, tamén Anderson o pode abrir con 32-33%, pero mellor puestos a fumaditas de todos os rumores que saíron que se fan eco todo o mundo, puestos a eso, necesitamos un perfil, obviamente non vai vir Mike Down. Pero sí, home, sí. Bueno, Ponlle os cartos en riba da mesa. bueno, eu, se os estivera poñellos antes que estar en Xapón 2, pero non sei, eu creo que Mannings non é o que nos fai falta. Sinceramente, entendo que poida ser unha oportunidade de mercado, pero non deixa ser un 3 de un 98 que pode xogar o 4 porque é físicamente moi potente. Strumbis mide un 98 tamén, eh? Sí. Non hai Thomas Scrap en primeira fe, pero o tema é: necesitas un tío que che vaya a parchear ou necesitas un xogador desa posición? Porque para parchear tamén temos a Barrueta. O sea, se o tema é parchear, Sí, pero Barrueta non se pode botar auga e duplicarse como un gremlin. Os minutos son os minutos, quero decir, ti non podes estar trampeas con Barrueta ao 4, entón máis minutos de Brito 3 que ahora vai a coller galos. Brito 3 e trampeas con, eu que sei, non trampeas máis. con Quintela o 3. Non tens que trampear. A ver, pero Barrueta non ten que ir ao 4 a tempo completo, que recordamos que temos 2 4s. Xa. Quero dicir, a eso me refiro. Outra cosa é que se che puxera encima da mesa un tipo que non podes decir que non. Pois un Mike Down.
oye, ou un tío que diga, mira, veño rebotado de tal equipo que está eliminado de Europa ou que contaba con sacar un contrato en Estados Unidos e quero xogar estes 3 meses de cara a revalorizarme. Bueno, pues un pouco esas apostas que facía Mateo, ¿no? De xogadores, pues que che pode pasar con Maxi Kleber, que ves de lesión que tal e apostas por ele, o que fixemos por Bender, cojonudo, o que nos durou Bender, viríanos genial fichar un tipo así en marzo. Ah, sí, obviamente. Claro, non falo dese nivel, pero ese nivel a nivel primeira FEP. Pero eu creo que traer un tipo que non é un 4 non é o que necesitamos. Vale. Ainda que sexa unha oportunidade de mercado, que é un xogadorazo, as cousas como son, Manning é un xogadorazo, pero... Bueno, pero hai que recuperalo tamén. Exacto, que volves ao mesmo punto que con Spade. Tes que recuperalo e encima, perturbando o equilibrio de minutos, cando tes 2-3 bastante potentes, que Manning ao mellor non está encantado de virse ao Obradoiro a xogar de 4 tempo completo. E sobre todo, non creo que sexa un tío de xogar menos de 20 minutos. E vamos a meter a Anderson e a Galán con 8 cada un. É que me parece complicado ahora mismo tal e como está o equipo. Outra cosa que se che puxera un pepino encima da mesa. A mí xa. Eu creo que non é Eu o... creo que... Espero que sexan rumores, eu personalmente. Tamén soa para estudiantes, todo se xa dito, que xa vin hoxe xente... Pero canta xente quere meter a xogar que van Bueno, xogar. pues o mesmo que a nós. 18 en pista. Bueno, a ver, no, estudiantes ao final tamén está con Hugo López, con Asier González e con Giovanetti, que son parte da rotación, son 3 tíos que, oye, están apostando un pouco por eles, pero Hugo López creo que está con problemas de menisco, Asier non lles está dando... Saliu onte medio mancado. Claro, entón, eles están xogando con 3 tipos inexpertos, entre comillas. Entón, bueno, podo entender que de cara a súa rotación, vale, que xa ficharon a Sergi García e tal, pero mellor necesitan tamén alguén para... Sí, porque non chega con Garino, Baulet, Magriu e tal para cubrir o No, a posto ver, eu 3-4. agora entendo o fichaxe o 5 de Estudiantes. Sí. Porque tiña un burato aí. Sí, non. E está ben Pero con fichado. quen empezaron eles? Con Brima? Braima. Asier? Era o segundo pívot? Que non recordo. Parecía moi xustiño. Igual sí, Pois, non sei. Non sei. Quen está ahora? O sea, ficharon a quen ficharon? Lotana. A Bobo. A No, Bobo. pero no, Bobo xa estaba desde o principio de tempada. No. Sí, ficharon ahora a Sergi García. No. Sí, Lotana empezou a temporada con eles. No. Sí. Sí. Sí, que estábamos peleando por él e que o fichou Estudiantes. Ah, pode ser. Sí, o que ficharon ahora foi a Sergi García. E Pode ser. cortaron a Braima. O sea, que se foi para... Sí, sí. Que hoxe fixo... Bienvenido en Bobo o Sí, 13 de agosto. Que hoxe fixo... O sea, hoxe este fin de semana fixo 23 de valoración con 7 tapóns en ACB. Nah, que? Braima. Non valía. No valía. De manual. Bueno, non sei. Probablemente subamos isto e xa este fichado Mannings, porque xa sabedes o que pasa cando gravamos este podcast. Espérate, vamos a confirmar que hoxe non este fichado xa, que podría pasar. Pero Non, sabríamoslo. bueno, claro, teríamos avisado. Bueno, pues entonces podemos dicir que a luns ás 21:31 Mannings de momento non é xogador do Obradoiro. Probablemente mañá cando este podcast este subido sí que será. Vale. Final Four, Copa España. Gana Estudiantes. Estudiantes asegura o segundo posto. Pregunta que nos fan ahora. Credes que Estudiantes se vai a botar a sestear nesta segunda parte da tempada, sabendo que é complicado, moi complicado, ainda que tú penses que van a ascender directos? Credes que si ven que no, van a decir, bueno, vamos un pouco máis con calma e non forzar físicamente? A xente gusta lle gañar. Sí, pero tes a Granger con 37 paus con problemas no tendón de Aquiles. No tendón de Aquiles. Ao mellor baixarlle un poquinho o ritmo, foguear máis a Giovanetti, a Asier e todo isto, darlle máis minutos para que poidan ser xogadores máis válidos e preparar máis a Final Four a conciencia. Eu creo... Bueno, Final Four, sí, asumindo bueno, que sendo segundo van quedar noveno, o sea, teñen un cruce máis favorable. A ver, eu que dis que o mellor estes xogadores que están así como rookies, digamos, da liga, sí, vayan ter máis minutos, pois xogas contra Cantabria e vas ganando de 10, pois lle metes minutos. Sí, pero eso xa supoño que a idea original. O mellor foguealos en partidos de verdad. Quero dicir, en vez de non xogar esos partidos, darlles 10-15 minutos en partidos contra os de arriba. Verémolo. Bueno, bien. Sí. Verémolo. Nada. Non... Que nos preguntou eso, pues A ver, veremos. xa, a min é o tema... No,
É o que me preocupa de que non me... Porque, por exemplo, o ano pasado era... Vale, ti quedabas segundo, mentres quedabas entre os 5 primeiros. Pareceme razoable. Pero agora é como, bueno, quedei octavo e xa quedou segundo. É que non me vale, tío. Creo que é peligroso, porque tú, a final de tempada, se tes calquera mínima molestia, non vas forzar nada. Lóxicamente, vas a intentar priorizar que os teus xogadores cheguen físicamente ben. Creo que eso pode condicionar moito a Liga de cara a quen se mete en playoff, de posibles descensos. Mismo, ponte que xogaran contra Coruña ou contra nós nas últimas xornadas. Están un pouco tocados. Pois non é o mesmo ter que ganar unha posición que dicir, bueno, que hoxe son segundo. Realmente estás condicionando un pouco según calendario a competición e creo que o mellor ten que darlle unha volta aí desde sí, eu creo que un pouco dramático. Afinaron mal este ano, porque como, bueno, a min mentres digas, vale, queda segundo, mentres quedes entre os 5 primeiros, parece máis razoable, porque ao final, bueno, tes que seguir pelexando, non te podes deixar levar, pero agora se ganan a mitad dos partidos ou 3/4, que é moi razoable, sen moito esforzo, xa está. A ver, só por plantilla van ganar máis, é evidente, pero, bueno, non sei, creo que vai depender un pouco de en que parte da tempada o vexan e, sobre todo, se teñen un par de derrotas máis e se despiden do ascenso directo, é moi fácil que se poidan deixar ir un pouco, pero, bueno. Vistes a final? Sí, bueno, 3/4. No, está en tren, sin cobertura. Bueno, bien. O sea, estándar. Tren con temporal, chegaches, non te deixaron tirado no medio de ningún lado, bien, correcto, non? Sí. Menos mal, hoxe pecharon, de Ourense a Santiago. É que o que dicía, que outro día cando saía ele dixen, eu vin as imaxes e igual non chegas, Aparte, o clock, O clock. 5 minutos ou así, de atraso. Nada, perfecto. É que non hai atascos nos trens, habitualmente. No, pero sí que os anteriores estaban parados, pero porque había estado congelado, non sei que, pero xusto para a miña hora, xa Fuches a hora arreglaron o programa. Perfecto timing, Sí. Foi Óscar Puente ali a... Sí. Estaba. Manualmente. Bueno, claro, que de Valladolid, o sea, que delle bastante de camiño para baixar esa vía e... perfecto, joya. Meterlle ali uns martillazos. Vale, da final. Eu creo que foi superior, ¿no? Estudiantes. Sí. En xeral, tuvo un momento, bueno, parece increíble, o sea, é alucinante o público de Palencia queixándose por cada falta, pero era exagerado, botándose as mans á cabeza cando había remos, que dis tú, pero que é isto? Eu creo que se mete Palencia na final cando están 10 abaixo porque lles deixan dar moitísimo, creo que ao final do segundo ou no terceiro cuarto, ao final do segundo cuarto, xusto, sí. E despois sí que é verdad que nos últimos minutos hai un par de Granger decisións cos árbitros que sí que son favorables a Estudiantes, pero eu creo que Palencia estaría fora do partido se non é polo que lle deixaron repartir antes. No último cuarto é verdad que a isto lle deixen xogar moito máis, pero bueno, creo que un pouco compensatorio polo que fixeron antes, e eu creo que xogou mellor ao final o isto, o sea, para min. Eu valoro os 3 primeiros cuartos, que foi o que vin, creo que en xeral xogou mellor Estudiantes. Xusto campeón. É certo que, por exemplo, Brankic casi xoga pouco porque fai 2 faltas bastante tempranas, e logo creo que ten que recuperar algún xogador de experiencia como Wintering que non están finos, e notase que non teñen a Kunkel. E sí, porque é máis fácil defendelos, teñen menos ameazas. E Wintering non está ben porque o irmán xemelo de Maika, e como Maika non está ben, pois dixo Wintering non. De feito van compartir MVPs cando estén ben. Mismas valoracións. Pero que non, a verdade. Danos igual. No, ahora mismo creo que ahora mismo non son a nosa liga. Non é nos que nos temos que andar fixando e preocupando. Ahora, depois probablemente a final de tempada sí, pero creo que ahora mismo non hai que estar mirando hacia Palencia. Veremos. Hai que mirar hacia arriba. Hai que mirar hacia arriba, sí. Pois estamos na Epineta, non na Lez Caneta. No, eu para arriba sempre. Sempre para arriba, como Carrera. Por certo, xa que antes falamos do mercado e tal, e toda a historia, dixome José, pediume, porfa, estará borracho, creo, que suelte un facto, que Héctor Galán é pouco traballador. Tú crees? Non dio el, ou non o creo. Non, creo que non. De feito, está peinando o mercado. E está lle mandando mensaxes privados a Mike Down. Mike, que sí. Mike, vente. A ver, é un tipo que o ano pasado preguntou por Barcelo así, en plan... Oye, que? Ves, claro, Alemania 1 e dixo... Por que? Sabes o meme de Carri tirando a lúa? Pois é o mesmo. Pois que tiren, pois que apunta Xapón e tiren. Maxi Clever. Que? Molaba. Bueno, pregúntanos tamén que partidos creemos que pode perder Coruña. Todos. Sobre todo o deste domingo contra Melilla. Sin parir.
Nah, a ver, Palencia fora, un jodido que lle queda. Igual é moi jodido. Ourense fora. Mira, Oviedo fora, Oviedo fora. que é o segundo partido que teñen. Teñen agora 2 partidos seguidos fora. Palmer. Palmer, no? E é por iso que falábamos. Teñen Estudiantes en casa, Vamos a ese partido. Alicante en casa. Vamos, non sei se coincide con algo noso. No, Benres 20, non podo. Ala. 20 Laborachone, de febreiro. de febreiro. De febreiro. Tú tampouco podes. Tes un concerto, creo. Como sempre. No, No? non vou ir a ese. Cortar, entonces, bueno, Alicante pode darse, complicado, pero bueno, pode darse. Complicado. Ourense fora, Palencia fora, Esos dous. o partido contra nós. E a partir de aí, Difícil. Hombre. Menorca. pero menor que quedalles na casa, eu creo, se non me equivoco. Quedalles Fuenla fora, No, pero ese no. depende. Sí, Menorca é na casa. E Guipúzcoa tamén é na casa. Figui na penúltima fora. No, tampouco creo, pero bueno. Bueno, nunca sabes, son entre os partidos que o mellor Figui se está xogando a entrar en playoff, en casa, enches pabellón, ou que pilles a un Cantabria, por exemplo, que xogan en Cantabria tamén a finais de abril, que digas, estamos xogando non descender, estas vitorias de final de tempada que nunca te esperas, ¿no? Ou Sí, pero- que se lesiona algún xogador importante. Bueno, claro, obvio, pero bueno, en situación normal, Día 8, día 10 xa. A 10. Somos deportivos e eu paso deso. No, tampouco. Só a nós, non? A nós sí. No, nos foi unha putada, pero é o que hai. No, hombre, eu non creo que eu creo que teñan mal rollo no vestuario. Sí. Non creo que se lesione ninguén. Creo que Radón sí que se enganche con Didac Cuevas e o colla, porque claro, Didac que como é pequeniño que yo lance a Ili Diop, que Ili Diop se volva loco, que lle pega a Radón, sí que os voten a todos da disciplina, que de repente un poña uns tweets fascistas e que o teñen que votar, non sei, ese tipo de cousas. Por exemplo. Que entouse así, de repente. Un mirador xa tiveron. Que? Sí, xa tiveron unha moita desas, pero algo que xenere mal. Ou o mellor que un poña un tuit super racista e que poña, es que yo tengo que compartir vestuario con Ili Diop, sabes? Algo así, algo así, que se che quente a boca na conta B e que se xa na Buah, sería guai eso. Eso molaba, además, Radón, sí, que lle pega estar en todas. Mi mae, vai bullero. Moi ben, cerradas preguntas dos aficionados. Cortar preguntas. Cortar. Simón, obviamente, non se preparou dos discos. Escoitei unha vez cada unha, verdad? Bueno. O sea, con outra escoita xa te ves capacitado para a semana seguinte, o mellor. Sí, podría, sí. Venga, va, pues empezamos esa sección a tempo. Unha pregunta. Por que puxemos un disco que ten unha canción francesa? Eu me pregunto mesmo. No. Son moi diferentes, tío. Sí. Bueno, pero podemos facer unha vez así e outra con cosas moito máis fluidas, pero sendo moi diferentes, pues pódese opinar. Sorprendeume moito o de Funeral. Arcade Fire. No, O de Tudor. o de Tudor, tío. A ver, é porque un discazo, de Tudor só coñecía as míticas e non me esperaba ese rollo. No, Está guapo, é un discazo. Logo, a ver, foron É empeorando. moito máis movido. Sí. Pero o outro está moda que fai, está chulísimo tamén. A ver, Pero están os dos Funeral iguais. estivo de número de 2004, creo, Funeral. Non sei, tú cando O escoitabas sea, música, tío. igual o de... Estivo de un en todas as O de listas. Tudor é moito máis bailongo, o da Caifare é moi de cascos, chill e disfrutar unha A forma ver, o de diferente. Tudor é para o sea, o de Arcade Fire é para poñer en vinilo un día como a hoxe chuvioso, Tomando un mate, un café e xa está. Que dicirvos unha cousa, isto parece moi Por eso me parece discos moi difíciles de comparar, tío. Sí, son difíciles. O sea, É que non- son diferentes. É bastante curioso, que nunca o diría, pero ten moitísimas máis escoitas o de Tudor que o de Arcade Pode Fire. ser. Sí, o sea, realmente só por 3-4 cancións xa zumbo. Claro, pero pensa que Tudor, sabes, en listas de baile, movidas así, o mellor o metes. E Arcade Fire non. Xa, hombre, bueno, pero hai cancións como Do You Want It All que non a metes ni de coña No, listas pero de baile. ten What You Know. Sí, no. Cantos escoitas ten What You Know? Más de 1.000 millóns. Claro, que é unha Burradeixo. barbaridade. A canción máis famosa de Arcade Fire de Funeral seguramente sexa Wake Up. Sí, e Rebellion son con 171. Claro. Quero dicir, pero Pero é máis grande Arcade Fire que Wake Up é unha casi escala un poquinho melódicamente. Sí, ao final. Sí, é unha espectacular. Wake Up é espectacular. Buah, es un directo, chaval. Esa quedoume grabada. Tamén, Sí, mira, chama moita atención porque eu diría que Arcade Fire son unha banda para min
De Cult. De máis nome. Mira, es que teño solo- De máis nome que Tudor, bastante máis. Bastante máis. O sea, a ver, poden Arcade ser... Fire é cabeza de cartel, Sí, igual ahora están un pelín aí en ese... En Paredes de Cobre é cabeza de cartel. Sí, pero o que falábamos sobre grandes nomes internacionais está en ese primeiro e segundo escalón, Non non? BBK é cabeza de cartel. Sí. E Tudor vai nunha segunda fila. Sí, sempre. E o mellor agora nunha segunda terceira. O sea, para min eu vexo agora que os dous están un pouco A ver, en primeira, segunda, segunda, a diferencia terceira. non é tanto o primeiro disco, digamos, que é como a carreira musical que tiveron. O segundo disco que é de Suburbs, creo. Eu diría que tamén é un pouco máis complejo musicalmente. Terceiro. O segundo é New Bible. New Bible. Logo tiveron problemas e tal últimamente na banda. creo que tiveron algo. Son moitísimos, é unha disco este barbaridade. ano. Sacaron, sí, iban sacar, sí. Sí, pois bueno, Arcade Fire hai que recordar que veu no Xacobeo. Pode Sí, ser 2009 9. 10. No, 2010. 2010. O MTV, non sei que. Sí, era gratis o concerto. Cando E a MTV min está bien. obligaronme a decidir se ir a Muse ou Arcade Fire. Dixeronme que non podía ir aos dous. E iso quen? Meus pais. E por que sigues falando con eles? Non o sei aínda. Foi durísimo, tío, porque ademais tiven que ver Arcade Fire Sendo gratis. pola tele. Tremendo sinvergüenzas tes pais. Sí, nada, increíble. A ver, conste, pagando Muse. creo que non tomaches unha mala decisión, No, Muse foi espectacular. É o que che decir, Muse en directo. Ademais foi no joya. momento top de Muse, porque foi con Starlight, eu creo. Espectacular. E iba a dicir que non fai Arcade Fire nada relevante desde 2015. Pode ser, é que xa che digo, de 2010 para baixo. Sí, bueno, pero no 15 teñen un disco que... Sí, pasou. De 2010 para baixo. Non, será, digo, porque están agora tan alto. Porque tiven problemas. Tiveron, sí, Podemos ler O sea, sobre problemas eso de e ver que pasa. como grupo, tal. como grupo Pues sí. tal. A ver, tamén eran como 10 ou 12, medio familia, algúns, quero dicir. Eso sempre sabe máis. Sempre sabe mal esas cousas. Pero, He de decir que, claro, se cumpliron no próximo episodio vou facer unha sección eu. Vale. Porque hai 20 anos era 2006. E 2006 foi o ano de Whatever People Say I Am de, That's What I'm Not. de Arctic Monkeys. E ademais O sea, dese vamos- disco, Sí. en 2006 unha cantidad de discos que a Sabian non sei, non me acordo, pero O sea, vamos facer todo isto que está facendo a xente ahora de 10 Year Challenge, que pasou en 2016 sacar fotitos, nos vamos a facer con discos de hai 20 anos. Sí, pero é que increíble, 20 anos, Que disco de Casa vendo 2006? Pois, non sei se sería o primeiro. A ver. Ti, ti, ti. Vistes, por certo, falando de bandas que teñen Pero- problemas. sí. O de Maneiro con Ardeiros, que fixo unha Sí. entrevista comentando aí un pouco. Sí, sí. Curioso. Pois pues separado e tal, bueno. Sí, como foi moito de que, por exemplo, o Corazón de Carballo non lle moraba a tocala, el sí, un pouco ese rollo. Sí. Creo que vai facer algo máis ese estilo ahora el sol, vos o conto. Cantautores. Band of Horses, The Funeral, o disco ese, é de 2006. Vou dicir unha cousa. Tremendo temazo, Sí, pero verdad. nunca escoitei o disco. Pero ni de coña, O mellor dese temazo é cando Cando descendeu o Obradoiro e puxamos, sí. No, eso tamén estuve ben. No, cando en Deportes 4 saliu que a Vidal tiña cáncer de fígado e puxeron esa canción Buah. con un vídeo da Vidal. O sea, increíble. Dios, putos sensacionalistas os de Cando cuatro, eran tío. los Manolos, Los eh. No, pero Manolos. fixeron sin querer, sabes? Non o pensaron, a canción quedaba ben, sabes? E puxeron de Funeral por un tipo que ten cáncer de fígado. No, Vale. foi alguén que viu como conocía vuestra madre e dice, "Boa, esta canción está triste, vamos a poner isto con tal." E non viron o título e dixeron a funcionar. Bueno, pois nada, falaremos de É que son moi bons. de Wolf Mother, Woman, é de 2006. que ano, Flipas, Éramos moi chiquitos, Ah, o de Dover. O de Dover. Sí, Lo falamos outro día, é con verdad. O de Dover, o primeiro Dover no Dover, Duya e Let Me Out. Ah, sí, é de 2006. Pois igual, Buscámoslo buscámoslo outro día, sí. buscámoslo Follow outro the día. City Lights. Foro de City Lights, é certo. Buah, a verdade é que quitando esas dúas cancións, la nada, Na, era terrible, era mellor antes. Sí. A ver, é que tes un disco con unha canción que se chama Madrid. Bueno, vamos despedir o podcast. a ver, espérate. Sí. Non fixemos Vémonos, sección de inventos de capitalismo. Ah. Malos. Hicimos un rápido. Ben, Venga. Os bolsos. O sea, a industria creou pantalones de tías con bolsillos pequenos que non lle entran cousas para que compren bolsos. Vale. Esto Completamente de acordo. pregunta. Son os bolsos
o invento do capitalismo ou son os pantalóns con bolsillos pequenos? Ambas. Ambas. Creo unha necesidade polo Pero pantalón é e todo os... unha conspiración judeo-masónica para gastar moitos cartos Aparte, en bolsos cando podes solucionarlo con se te das conta, bolsillos. ahora hai incluso bolsos que o tamaño que teñen non colle nada. Sí, eso encántame. En plan, O sea- vou levar as chaves no bolso e tú. Porque queda feo como bulto no pantalón. A ver, Por favor, un pouco de seriedade, respétense, por favor. respect. Vale. Venga, hoxe vou poñerme polémico. O confeti. O confeti. Os caños de confeti, espérate. É moi barato, joder, non. Sí, pero da igual, invento do capitalismo. Quero dicir, non ten ningún tipo de utilidade. E só se fixo porque existen pais trisómicos que o levan cando os seus fillos acaban o mir. Vin unha imaxe desas terroríficas. A xente está tola, tío. A mí me parece que son así. chavales de 25 anos. A mí me Son señores que teñen pelos nos huevos desde hai 10. Non me jodas, tío. Oiches, E leválos ali a tratarlos como son normais. Daríame A facer unha vergoña, OPE de uns meses que pode repetir todos os anos, que ni siquiera echar unha plaza, que é simplemente o sea, é como unha que aproban máis de que aproban- dos presentados. É como unha selectividade 2.0. Sí, que Pero tú trátalo como se o teu fillo fora imbécil. En plan, vamos a tirar confeti, facerlle unha pancarta e Mira, e me como- son os pais, non lles falo que nos vexo, non lles, o sea, non, pues, Sí, obvio. o sea, que Decir, vergonza. lamentable. Eu además fame gracia porque vi as noticias. Veña de facer un examen, Eu sabes? vi de marcar unha plantilla de circulitos. Que coño facer? A ver, E varias ao azar. obvio. Eu vi as O noticias azar pouco realmente. e en Twitter mogollón de xente meténdose o barro e eu en plan, Dios, que divertido sería poder meterme o barro aquí, Lamentable. Confeti. Ia dicir unha. Pero Por qué? No, é que Pero fixen a Unha pregunta. pregunta que dixemos outro día que non me acordo. outro día dixemos bufandas, plancha e o cordel de enganchar o móvil. E o das gafas, sí. Uf, lamentable. Que sí. Teño outro máis. Díxome José, por certo, Sí. cando preguntamos de que queríamos que faláramos hoxe, dixo que quería que faláramos dos inventos do capitalismo, 2 puntos. Traxe, rollo destes largos. Non sei a que se está referindo. Como traxe destes rollos largos. Traxe, rollo destes largos. Igual estos traxes que se van ahora oversize. Eu iba a decir a freidora de aire. Non teño bagaxe, non podo opinar moito porque a mí nunca houbo ninguna na miña A casa. mí tampouco me gusta. O sea, non me parece que vamos sexa a ver, necesario. Fai o mesmo que un horno. Digo, sendo eu unha persoa que o utiliza. Vale. É certo que gasta un pouco, que gasta menos. É máis pequena, claro. É máis pequeno. Vale. Para Pero ten para, sentido ter un air fryer e un forno. Para min creo que non. Fan o mesmo. É que eu non uso ningún dos dous, a É verdade. un forno pequeno. É que me parece que tardan moito en E agora hacer de a comida. repente todo o mundo ten que ter eso na casa. E hai un montón de vídeos de haz isto na air fryer. Eu falo con Carlos sempre, tío. É unha cousa que temos moi tal que eu non fago comida que tarde máis tempo en cociñarse que en comerse. Pode tardar máis tempo simplemente Se está extremadamente bo. se eu podo, no, e E se eu aparte podo, eso fai o fin de semana solo. e se eu podo obviar o sea, por exemplo, a min que algo este cocéndose durante 15 minutos e non teño que estar atento, non o considero como tempo de cociña porque Bueno, vou estar a miña Por bola. eso, Eso por é eso tempo activo. o forno mola moito máis que a freidora de aire, porque na freidora de aire tes que andar revolvendo as cousas. E no forno non, o deixas. Para mí é importante o tempo activo no que eu teño que estar preocupado por facer algo que repercuta en ese alimento. Classic aprender a facer cousas no forno, porque é deixalo e xa está. Sí, unha cinta Unha cinta cinta de de lomo, lomo, xa buah. un asadillo, esas cositas. Un solomillo, e fixen- eso dura varios días. Fixen outro día solomillo. Uf. Non invites, Vou dicir espectacular. algo outro. Veña. As aspiradoras portátiles tipo Dyson. Estás me machacando, aspiran extremadamente mal. No, Comparado de acordo. con unha de cable, non tienen potencia, Eso é limpian certo. fatal. E gasta ya a batería en 20 Eso sí, minutos. lamentable. Pesan bastante. Son caras. Aspiran mal, fan moitísimo Venga, ruido, última- tío, moitísimo ruido. Fago o debate. Aspirador portátil tipo Dice ou Rumba? Pois mira, eu prefiro unha rumba, verdad. Limpia lamentable, Eso sí que che vou dar Rumba se te- comodísimo. Rumba aquí te echo unha Pero capa, quítache a capa unha- gorda. Sí, Se e te das sale- non esquinas. Pero logo tes que dar- E a veces a pila echo Bueno, nas esquinas. O sea, ahora- se depois tú vas ás esquinas, guai. Escoita, pero ahora hai algunhas novas Que se xa- suben por las paredes. Que son un pouco mellores. Se tes animales, rumba moi ben. Claro, porque papel, quita claro, quita moito os pelo. pelos e tal. Pero se non, E aparte é moi pasivo, basta traballar e que facendo solo, sabes? certo. Sí, eso é verdad. Bueno, logo está Fátima e se me está preocupada porque di, viste bien a aplicación de móvil, se me atascou la rumba. Pero eso como a xente que ten cámaras ter- para gravar os conexos e Ter unha cousas así, sabes? aplicación Sí, no sí. móvil Sí, sí, sí. de como está limpando a túa rumba.
é de ser unha persoa tan E triste miralo, e aparte. gris. Bueno, claro, miralo. O sea, si o tes é para miralo, porque se o tes para non miralo é para ocupar espacio no teléfono, que é de imbécil. Pero é de persoa triste e Outro gris. día Madrid. Ai, se me atasco la rumba. Pues nada, colle un tren rápido que É como ter un animal na casa. Sin saber, non sei quen é. Acordaste da túa rumba que sempre se enganchaba no puto tendal? Que pesada era, tío. Quedaba enganchado ao tendal. Non sei quen é Fátima, pero Como que non sabes quen é Fátima? Desde aquí, Sabes sin saber quen é. sabes sobre quen é Fátima, persona triste, gris e infeliz. Pero eso sempre o dis sabendo quen é. Ah, esa Fátima. Claro. Fátima, persona triste, gris e infeliz por 2. Bueno, Vémonos esta o semana. sábado contra Oviedo. Sí. Antes, 6:30. xa dixen, ninguén me fixo caso. Sí. Hai que ir comer cachopo antes e tomar unha sidra. Despois. Ou despois. Claro, cachopo antes e despois en función do resultado. Veña, Venga. se gañamos cachopo no Vitela. Non digas eso porque vai a reservar todo o mundo. Claro, pois No, pois cachopo, nada, non vamos. cachopo no Obradoiro. Chamamos agora para reservar. Reservamos agora. E unhas sidrinas. Ata a semana que ven. Veña. Beixiños. Beixiños. De fresa. Rodillas.